tal? Moi boa tarde. Xa teño xente aí. Xa tiña a xente na porta a esperar por min. A ver, quen nos anda por aquí? Moi boa tarde. Que puntuales sondes, Así me gusta unha cualidade que agradezo moito no ser humano é a puntualidade. Que tal, María José? Que tal, Alanusca? Aquí xa estamos para o cafeíño contigo. A mí non me dou tempo aínda a ferver a agua, teño aquí o meu tazón preparado ca manzanilla alá no fondo, pero aínda non me ferveu a agua. Non me dou tempo, se colleu-me un pouco así o toro, tuve que andar a correr. Depois conto vos que fixen en toda a mañán, porque eu ás veces líome facendo cousas. Sí. Bueno, María José, que tal che vai? Porque de momento vamos a ter unha conversa así, porque non vexo... Ai, sí, que agora se está entrando máis xente por aí. Hola, Eva! Hola, Eva! Hola, Femarlón, chipum, desde Gijón. Bueno, pois... xa sei quen eres! A ver, pois encantada de che saludar. Como te chamabas? Félix, creo, non? Sí, Félix. Oxa mañán, cando lle di un vistazo ao chat do meu canal de YouTube, Félix, ves? Que boa memoria teño. Pois encontréme con un mensaje, que máis dun mensaje, era así como un primer capítulo dunha novela, porque menos mal que non hai límite de caracteres, porque Félix escribeu un capítulo dun libro. Estáme fervendo a agua, se me disculpades, vou no coller, porque senón veño agora. Aí vai. É que non me dá o tempo a ter isto xa preparado. Que es? Bueno, pois agora xa estamos todos, xa temos todos o cafeíño. Tendes o cafeíño xa preparado? A ver, Fernando, hola Fernando. Guinda desde la Ira de Ferrol, era. Desde Ferrol, Manuela Barreira, hola Manuela. Eva desde Andorra, ai que guai, son de Maralla, Lugo. Inés, boa tarde Nusca, algún consello para sacar a fruta da maquiniña esa de secar? Para secar a fruta da maquiniña esa de secar? Paciencia, porque non se deshidrata tan rápido. Canta máis agua ten, máis tempo lle leva. Non é o mesmo secar un cacho de mazán que un cacho de naranxa. Levalle máis tempo. E ten que ser a moi baixiña temperatura, ten que ser pouquiño a pouco, porque senón queimase. Chega a ter tanto calor que se queima. Moi boa tarde, José Luís. Elena Alonso, dende Vigo. Acórdasme, Elena? O sea, o teu nombre soname. Sei que estabas a semana pasada, polo menos. Ana Filgueira, hola, desde Lousame City. Hombre, daqui do ladiño da Carón. Hola, Sofía, desde Salvaterra do Miño. Ai, como me gusta traspasar fronteiras. María Remedios, pasácheme, dende a María Lucense. Pasácheme. Pasínme de fronteiras, non? Ou non entendín. Xefa, boas tardes desde o Sobrado dos Monses do interior de Galicia. Iso soname moito, pero penso que non o visitei. Voume adiantar a facerche unha consulta, non esperes, porque depois ti xa sabes como son eu. Líome a dar as contestacións, en vez de seren contestacións de 5 minutos, ou a mellor líome 20 minutos ou así, e xa non leo mensajes, así que... E se non che contesto, repíteme a pregunta, porque isto vai así correndo bastante, sabes? María José estaba acabando de preparar as fresas, e mira que enganche contigo, ando cos cascos postos, pero... En serio estás facendo das fresas e máis escoitando o mismo tojo, pero... Iso merece unha ovación especial, María José, mandoche un bico moi grande, porque... Eu que sei, eu penso que iso xa pasar. Ti tranquila que total dentro dunha hora habemos de seguir aquí. Eu prometo que non vai a ser máis dunha hora, pero ao final vai a ser máis fijo. Deixe poñer o reloj así á vista, porque ainda que o ves ao revés. Sabes o que van alá 5 minutos e ainda non saludín a todo, polo menos as que estades aquí. Moi boas tardes, cheguei, moi ben, Silvia. Bienvenida, tú xa o cafeíño. Fixaste de su bizcocho, esas cousas. Buenas tardes, Pascual.
Sefa, teño un lío cas lunas. A ver, muller, especifica máis a pregunta que falamos das lunas. Hola, Juana. Hola, moi boas, María María. Bueno, pois direivos que non preparei ningunha cousa así. Mirade como está a miña folla hoxe, en blanco, maculado. Así que as preguntas hoxe tocan vos a vos. Eu xa non traio consultas prefeitas, prefabricadas, tendes máis que facer vos. Hola, Nuska. Hola, Juana. Boas. Maruxaina, que mira que me gusta ese nombre, Sabedes o que é unha maruxaina, non? É un dos seres míticos gallegos da nosa terra, seres do alén. Maruxainas, son seres acuáticos que viven, non sei se é nos ríos ou nos mares, maruxaina. Creo que é no fondo dos mares, así como hai elfos, trasnos e maruxainas. A todos. Celsa, desde a Coruña, aquí un día feo, parece noite. Pois aquí, pola mañán, parecía que iba a chover, e, sin embargo, leva todo o día aguantando, pitiscando un pouquiño, non sei como se di na vosa terra, aquí na miña dixe pitiscar, cando fai un pouquiño de froalla. Froalla non, pitiscar, caían unhas gotiñas así, pero non chegou a chover, Desde a Coruña, hola Flor, buenas tardes, Conchi. Cando se poden os rosales? Ahora mismo podes. Estouche mirando na leira con sol. Recarai! Gustaríame un vídeo sobre ervas xara. As nosas infusións. Ervas xara. Non sei que é iso. María, explícame que son ervas xara. Bueno, aquí lle chamas ti ervas xara. Gústame o nombre, pero non sei o que significa. Cando é como as apañas, como se calas, como conservar... Vale, iso chamaslle... Vale, pois non estaría mal, porque teño pendiente agora facer o vídeo, facer esquejes, de podar a lavanda, de como duplicar agora mismo un mogollón de plantas que se poden agora mismo esquejar, facer esquejes ou duplicalas ou así. Claro, si podas o romeo, así, telo que secar. O romeo, o tomillo, a albahaca, todo o que queiras podar, hai no que secar. Ao mellor, pois si, estaría un vídeo guai. Hola, Inés, puntual como sempre. Bueno, puntual, xa van alá 7 minutos, eu non sei se xa me falaste antes, pero... bueno, non, pola carita que fai así, eu son puntual como sempre. Impuntual. Chegas a tempo, chegas a tempo. María, para, é unha cousiña importante. Cales poden mesturarse? En infusión, todo o que queiras. A ver, para tomar unha infusión, podes mesturar o que queiras, o que máis te guste a ti. Sempre entendemos que cando tomamos unha infusión ou unha, vamos a dicir erva mala, que non son ervas malas, entendemos que non a vas a comer mañán, tarde, noite, para desayunar, para merendar, para cenar, para comer, para todas as horas, porque todo en exceso pode ser malo, pode ser, non, é dañino, hasta a agua tomada en exceso é dañina, pero mesturar en unha infusión ervas, as que che presten, as que teñas na horta que sean comestibles, non vayamos agora. A min é que non me gusta moito falar de aconsellar tomar ervas, porque eu sei as que me sentan a min ben, e sei cales son os seus beneficios, pero tamén conoso algunhas, todas as plantas que en exceso ou tomadas ao par con outros medicamentos que esteades xa tomando, podemos complicar un pouco a salud. Entón, por iso a mí non me gusta moito falar de recomendar plantas, porque hai que ter moito cuidado con eso. Hoy estou tomando unha manzanilla e pasiflora. Moi ben, iso ten boa pinta. Sonia, buenas tardes, son nova seguidora. Pois, Sonia, moi benvida. É un placer ter xente nova por aquí, a parte da outra xente, que tamén estou encantada de que esteades aí todas. Xente nova sempre é super benvida. Nuska, podes creer que teño unha masanseira en flor? Sí, que o creo. Mira, porque é que non sei de onde son, decideme dicindo,
pero aquí a temperatura é altísima, altísima. Estamos en noviembre e hoxe chegábamos a 19 grados ou a 20, ben, é que se morre de calor, fai calor. No inverno ten que facer frío, para todo, para que invernen os árboles porque o necesitan, para que a terra se cure porque necesita frío, necesita temperaturas de cero ou de baixo cero para curarse, porque senón todas as pestes que ten, os fungos, as bacterias, os virus e todo o que pode haber na terra, se non hai unha temperatura baixa, proliferan, o sea, hibernan un pouquiño, pasan un inverno como latentes, pero depois xa na primavera agora nos a vir o doble de bichos. Así que o frío é necesario. E aquí non está facendo frío ningún, pero ningún. Buenos días desde Buenos Aires. Me madre, que de lonxe! José Luís, encantadísima de terte por aquí. Estou facendo un estofado de solombo, de porco, para xantar en familia. Desde Buenos Aires. Buenos Aires. Ah, claro, porque son 5 horas menos, pode ser, 5 horas menos que aquí. Porque, claro, para ser hora da comida, non, pero claro, en Buenos Aires son 5 ou 6 horas menos, non, creo. Hola, desde Santigoso, o barco de Valdeorras, Santigoso, nunca escoitara eso, Arminda. Ah, que guai. Arminda Oliveira, apellidaste como o sitio no que eu vivo. Como se chamaba antiguamente o sitio no que eu vivo. Porque eu vivo nunha parroquia que se chama Olveira, pero antiguamente chamábase Oliveira, sabedes? Antes dos reis católicos, cando aquí se daban ben os olivares e non os levaran para o sur de España, que ese outro cantar. Pois por aquí sei que había moitos olivos e isto chamábase a Oliveira e hoxe en día chamase Olveira. Degenerou. Perdón por non saber escribir. Perdonado xa. Por non saber escribir en gallego. Mi pregunta es, ¿desalinizas las maderas que recoges en la playa antes de poner las plantas o las pones? Directamente. Directamente, Celis, creo que era así. Non as desalinizo, porque mira, as madeiras que, bueno, non escribes en gallego, perdonámosche, porque sabemos que a intención túa é escribilo algún día, pero enténdesme, non? Ben, sí, claro, porque miras os meus vídeos que me dixeches que sí. Entón, as madeiras que dañen pola playa, non sabemos os anos que poden levar batendo no mar, encalladas en pedras, volvidas outra vez á marea, a voltas con todo. Están moi curadas. O sea, que tardan moitísimo en pudrir. A agua salada cura a madeira, non a pudre, cura. A ver, non vas a plantar unha planta en sal, nin iso que fai moita xente de botar sal alrededor dun aquel para que non lle vayan as babosas nin as caramechas, que é unha leyenda urbana, eso non funciona tan así. E salinizas moito a terra, con iso hai que ter cuidado. Cas suculentas hai que ter máis cuidado aínda porque son uns seres maravillosos, pero son uns seres que non necesitan tantos nutrientes como a calquera outra planta do mundo, porque as suculentas teñen un crecemento moi lento e, por suposto, non teñen pés para escapar do sitio no que están. Entón, onde as plantes teñen que comer do que teñen aí, en ese sitio pequeniño, porque ademais non é que enraísen moito, botan moi pouquiña raíz. Entón teñen que comer do que ti lles das. Pero no caso dos troncos, cando nunca tuve problema. Mira que isto de meter suculentas en troncos que veñen á deriva pola marea no inverno, que é unha maravilla ir a pasear á playa a recoller troncos no inverno. Ou, bueno, tamén as planto en cañotas que encontro do monte. Ou cando estou a picar leña, tamén teño esa costumbre. Estamos a picar leña e digo, ai, que cachiño máis bonito, este non mo cortes, este deixamo estar aquí, que este vai pon o suculente. E ao final acabo con un monte de leña así e con un monte de troncos para suculentes tamén igual de grande. Pero, bueno,
que o que me iba, que as suculentas, cando as plantamos en troncos, non chegan tan rápido que as súas raíces ao tronco, como para comer del. Como non hai que regalas tampouco moito, non é tanta a salinidade que lle aporta e non lle fai mal ningún. Iso podo cho prometer eu porque levo moitos anos facendo o mismo e teño algunhas suculentas en troncos, a mesma, adaptáronse tan ben e fixeron unha simbiosis tan perfecta que teño algún tronco que leva, pois non sei, 7 ou 8 anos ou máis, ou máis, no mesmo tronco, a mesma suculenta. O sea, que nunca tuve problema por culpa da salinidade. E máis, recomendoche que non desalinices os troncos, que non os metas en agua dulce, porque lle quitas a cobertura que lle fixo o mar para protegelos. Un tronco que ven pola marea e que leva anos, ao millor, dando tumbos polo mar adiante, esa madeira está curada. Esa madeira dura como se tuvera silamón botado. Son parvo por non falar gallego. Oye, entendo todo. Paréceme super perfecto, Félix, pero estás aquí, o sea, a voluntad xa conta. Para min iso xa é unha rejalía. Dime, Eva María, nunca te veo borrosa. Nusca, te veo borrosa. Vedesme borrosa? Eu tamén te vexo mal, moi borrosa. Espera, que ao mellor teño o objetivo... Espera, a ver. Ten que ser eso. Mellorou o conto. Moi borrosa. Pero, a ver, en Buenos Aires 4 horas menos, ves? Xa eu pensei 4 ou 5 horas. Sigue estando borrosa, a ver, seguro que foi unha huella que me quedou aí, se non volvo a dar, Non me besades borrosa, por favor, que eu supoño que será incomodísimo ver a alguén borrosa. Sigo borrosa. Arre, carai. Miraste mal, Nusca. Cago no mundo inteiro. A ver. Isto... Pois, é que non lle vexo mal a lente, Se me seguides vendo borrosa, vou ter que cambiar o cristal protector. Sí, algo borrosa, como se tivera grasa. Eu vexo-te ben, sigues moi borrosa. Sigue borrosa. Me cago no mundo inteiro. Vou a ver se encontro un trapo de limpar. Espera, é unha necha. É unha necha. Que eu no outro día o teléfono e ten aí unha nechiña. Me caches, creo que non sale, Como se estuvera pixelada. Joder, que rabia. Iso é da cobertura. Non é para tanto, lévase ben. Non sei. A ver, estar vendo unha persona que a veces borrosa dame moita rabia. Agora mellor. Pois igual é porque está iso... Se queredes, apago, arranco o cristal ese, porque sí que ten aí unha pequena nechiña. E despois seguimos co directo, pero non sei como facelo así en directo, teria que cortar. Bueno, se o soportades, agora todo ben, agora mellor, algo mellor. Bueno, parece que sí, bueno, xa menos mal. Agora vexo tamén. Mellor, pero non ben, non? Pois nada, teño que cambiar o cristal este de adiante, porque vos non o vedes, pero está bastante cascao por todo. E agora que me fijo, xusto en diante da lente, ten aí unha nechiña. Teño que pedir aos Reixes Magos unha tablet para poder facer directos e vervos mellor. Verte borrosa depende só da calidade de cada unha das nosas conexións de internet. Estaría de acordo se non houbese 15 persoas dicindo o mismo, porque creo que nunca pasou. O sea, pódese esquejar as camelias. Home, claro que se pode. Podes esquejar casi todas as plantas. Hai que ter en conta o corte mellor sempre oblicuo, así.
E sempre hai que deixar, pero enseño o mellor no vídeo, porque cada planta ao mellor é máis difícil de ver, pero hai que deixar como se foran 2 nacimentos de follas, 1, 2, e o terceiro cortar, o sea que depende do esqueje que sexa, que pode ser así de pequeniño, se é lavanda, por exemplo, de feito non debería ser máis grande, o romeu tamén pega de pequeniño, aínda que tamén pega sendo grande, pero hai cousas como eso, non sei, as camelias ao mellor, diría que non che sei dicir, sabedes que camelia é unha das plantas que non teño na miña horta, que non é unha planta que me encante, que me guste moito, non me gusta moito, pero, bueno, agora véseche ben, bueno, yo te veo perfectamente, perfectamente xa me vale, así xa me vale, porque ao mellor tamén son eu que non teño boa cobertura, que tamén pode ser, pero acordadesvos aquel día que facía tanto mal tempo, vento, chuvia, e non me víades ninguén, que tivemos que cortar. Pois claro, pode ser que pasara algo así. Pero bueno, pa semana cambio o cristal ao teléfono, porque claro, esa nechiña dai molesta. Bueno, a min tampouco me gustan, é que é o que non che gusta. Oliña desde Portas, eu vexo te ben. Ola, Xavier, encántame o sitio onde vives. Teño ido por ali a dar unha visita. As camelias. A min tampouco me gustan as camelias. Non sei, non é que non me guste a flor en sí, é que non, pois non me chama, non me ten carisma. Non vos pasa que as persoas tamén, que ti preséntanche unha persona e en menos dun minuto decides, bueno, decides ti non, decide o teu subconsciente se esa persona che vai a caer ben ou non. O sea, sin plantearte siquera facelo, decides que esa persona che vai a caer ben ou non che vai a caer ben nunca na vida. Pois que as plantas a min pásame igual. Porque ao mellor hai plantas, mira, as suculentas, pobriñas, poden ser do color que queiran, que todas me encantan, me levan a pasión. Pero as camelias, e mira que as teño visto bonitísimas. Aquí hai un sitio que se chama a Casa das Camelias e ten non sei cantas especies, non sei, pero moitísimas, hasta ten un laberinto de especies diferentes todas para facer o laberinto. Hai tamén aquí en un pueblo da Bisbarra un concurso de flores de camelia, que o levan xa a un extremo porque levan moitos anos facendo, e tamén é bonitísimo. E as flores son bonitas, pero a min non me chaman. E non teño ninguna na horta, non terei eu especies de plantas diferentes na miña horta, pero camelias, non. A min pásame coa xente, claro. Desde Cantabria vexote ben, pois xa está. Agora debemos de ter solucionados o problema. Debía ser rasquín ca uña e a nechiña como que se disipou un pouquiño, pero sigue estando aí, Carallo, como pela aínda. A miña manzanilla pela. Oxe vades a ter que aguantarme casi 2 horas, porque estou escaldexa. Non me dou tempo a fervela antes. Bueno, vamos alá con cuestións, preguntas, veña, que seguro que tendes un montón delas. En Soutomaior tamén hai moita variedade. Haina por todo Galicia, porque é un árbol que quere frío e que se dá ben, as súas flores son de otoño, non? De finales de otoño. Bueno, ainda que dan todo o ano, eu teño visto aquí camelias ca flor todo o ano. Pero hainas por todo Galicia, que eu sepa. Bueno, pois mirade, os a mañán fun a dar unha volta á miña horta, como non. O que fixen hoxe, que vos enseñín no vídeo, foi como rascar a superficie, é superficial, porque me dixía unha persona, bueno, pois o que se lle di xachar de toda a vida. Xachar é outra cousa, xachar é coller o sacho, o sea, a lagoña, é cavar fondo, non é superficial, xachar é outra cousa. Cavar é outra cousa, javear é outra cousa, o que fixen eu é diferente.
é simplemente lañar. Lañar é como facer daño, non? Lañar a superficie porque cando chove, aquí leva chovendo un mes, non sei de onde sondes, pero aquí leva un mes inteiro chovendo sin parar. Está empezando agora a deixar un pouco escampo, deixa de chover e tal. Entón, o que fai? Ao caer a chuvia, por moi solta que estea a terra, empeza a compactala, non? Vaina apretando, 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 pasa o mismo cando regamos, e vaina compactando e fai por arriba como unha capa superficial máis dura. E iso non llevo para as plantas, porque agora no inverno as plantas son como máis delicadas de sacar adiante. E o cebolo, que foi o que vos enseñei, ainda que depois estuve a traballar pola horta a facer outras cousas, o cebolo do inverno sufre máis que o do verán. Claro, o prove ten agua, pero faltalle caloriña. E se ten o chan compactado, non se dá tan ben. Entón, está guai ir rabuñalo, che digo, eu teño así o rastrilliño ese para estas cousas, para andar entre o cebolo, porque o planto moi xuntiño, para os puerros e para cousas que plantes así máis xuntas, e con rabuñalo así un pouco, o que facemos é descompactar a parte de arriba, que cría como esa codia, non? Como esa capa máis dura arriba, descompactámola, quedalle a terra soltiña, e se lle dá unha hora o aire, simplemente o aire, aínda que non quente o sol, con que lle dé o aire, esa terra da de arriba seca, e seca enseguida, máis lleno, se hai nordeste ou así, xa seca rapidiño, así como estás rabuñando na terra, lañándoa, xa vai secando. E iso dalle vida bueno, a todas as plantacións, pero aos puerros e ao cebolo do inverno dalle máis a vida aínda, porque quedalle o terreno drenado, esponxoso, enxoito, entón, pois, é adecuado. Enxoitar a horta é adecuado, é moi pertinente facelo. Boas tardes, Isabel, moi boas. Inés, cando sementas ese cebolo, que semente é? Mira, sementar, tes que empezar a enterrar as cebolas, e que depende sempre cando vayas a plantar o cebolo. Pero a cebola, se queres ter o cebolo do inverno, tes que pensar que tes que ter unha cebola jomada. Para ter unha cebola jomada non podes ter un ciclo solo de cebolas na horta, tes que ter 2 ciclos. O sea, unhas plantadas e outras jomando. Entón, tes que deixar jomar unha na terra hasta que che faja a semente. E despois depende de se o plantas á intemperie ou se o plantas tapado, porque as sementes, para germinar, todas necesitan humedad e caloriño, aínda que sean do inverno, un pouquiño de caloriño necesitan, entón hainas que cubrir, tapar, pero non tapalas ao opaco, porque lle ten que dar a luz, a claridade do día, porque senón tampouco non suben para arriba. Entón, pois, todo depende. Que conste que eu este cebolo comprino, nacido, non o sementín, non tiña cebolas para aquelar, mais hai que estar pendiente de, vou a deixar a cebola a jomar, e despois de jomada, tela que plantar. E cando estea plantada, deixala que bote o grelo. E cando bote o grelo e unha flor, tes que deixalo madurar hasta que a flor estea para coller, seca. Entón non lle pode chover tampouco moito por riba. Así que sin invernadero, o cebolo de inverno é complicado sacalo adiante. Eu non teño invernadero, entón, pois, ves clarita. Moi ben, Moncho, porque tiña aí unha cousa, unha chisma, pero xa está solucionado. Sabes de algún remedio para acabar cos fumentos? A min tenme que explicar a que lle chamas fumentos, porque non teño nin idea. O sea, seguro que sei o que é, pero con outro nombre. Xa sabes que aquí na nosa Galicia temos unha variedade de nombres para todas as cousas que temos que é algo fora de serie. Eu non sei se existe outro idioma tan rico en palabras como o noso gallego, Entón, explícame que son fumentos. E despois podo che dicir
de algún remedio para acabar cos fomentos. Supoño que será unha erva que ti lle chamas mala, e ao mellor eu non a considero tan mala. Dime que son os fomentos. Hola, Cristiano. Hola, que tal? Moi boa tarde, moi benvido a todo o mundo que está aí do outro lado. Vou intentar tomar a manzanilla a ver se non me queima moito. Nusca, para os caracois, va ben o cobre. Non é caro en Amazon. É finiño, eu limpeza de caracois e agora non me van ningún. Depende en que planta, quero dicir. Iso é unha traballeira que flipas, porque a min xa mo teñen dito. Eu non o quero, porque o cobre non deixa de ser un alambre. Se ti lle pos o cobre, por exemplo, imagínate, parece unha traballeira que flipas, pero ti imagínate que lle queres poñer o cobre porque che dixeron que era moi bo para poñerlo aos pimentos. E plantastes, non sei, 3 duxas de pimentos. Esos son 36 plantas. O sea que polo menos medio metro para cada un, 15 metros de cobre. Por moi finiño que sea. E ti enrollaslo pola planta arriba para que non te suban os caracoles. Pero esa planta vai a engordar. Entón, terás que estar desenrollando continuamente e volvéndollo a enrollar. A min parece unha traballeira que non ten moito sentido. Aparte que as lechugas, por exemplo, non lle podes poñer. Donde é bo? Ao mellor, pois, se tes unha plaga tremenda de caracoles, deses que son malos de coller, que non son os da nosa terra, que son como se foran da area, que se poñen como se foran piruletas de caracoles na parte de arriba da planta. Bueno, queres proteger, por exemplo, un frutal, non? Porque che acaban con el as lesmas. Un limoeiro, un naranxeiro, que é noviño e tal. Pois pa aí ao mellor, pero non o vexo, eu o do cobre non o quero, parece unha traballeira. Dime que é unha erva mala que na punta nasen como unhas semillas. Ai, perdona, non me río de ti, senón que me río de min, porque vos pensades, ti pensa o que me acabas de contar, díxenche, non sei o que é esa planta, dime o que é, e dísme, é unha planta que medra e bota na punta unhas sementes. Agora dime ti, eu aquí, imaginándome o que me estás contando, dime ti que planta non medra e na punta bota unhas sementes. Cal planta do mundo non fai eso? É que pode ser calquera. O sea, eu non teño tanto poder deste psíquico de chegar á túa cabeza para ver a planta que me estás contando. Tesme que buscar en Facebook e mandarme unha foto polo Messenger ou no Instagram, mandarme unha foto polo chat ou así. Pero, claro, como acabar con unha planta que medra e bota unhas semillas na punta? Eu penso que non hai planta no mundo que non faga eso, Dios mío. Bueno, home, sí que hai, pero como fago eu agora a selección natural para saber que planta é esa? Imposible. Sinto non poder axudarte, pero non teño tanto eso. Pollo ao redor do bancal. Xa non sei, perdínme. María Queiruja. Es nans chamanlle formentos. Nasen moitísimo no medio da avea e do trigo. Formento é que o fermento chamo-lle ao da empanada. Pero teño unha planta en mente, espera, como lle chamamos aquí? Que nasen no tempo das rabisas, nasen, de feito, haillos que arrancar as rabisas antes de que medren máis. Como se chaman aquí, home, que agora que non me ven o nombre? Bueno, non sei. Xa me darei conta, pero bueno. María de Jude. María, pois é que non sabía como te apellidaba, sabes? María de Jude sempre foi así. Para que andamos agora a poñer aquí nombres e apellidos? E os apellidos non conocemos ninguén. Como lle chaman aquí logo esa planta? Joder, os formentos, pero aquí ten outro nombre. Outro lado, claro, é que eu e máis María de Jude temos unha fronteira natural que non podemos traspasar.
que é o Monte Taúme. Entón, para o lado da lá do monte é dunha maneira, e para o lado da cá é outra. Ferráns, non, son Ferráns. Hame de acordar, pero son Ferráns. Eu arranco-llos, se é ese que penso eu, cando plantas, por exemplo, as revisas, cando empeza a vir o frío, que é cando empezan a salir, se é esa que dixo eu, medran un pouco máis rápido que as revisas, despois de fresar a horta e tal. Sale bastante ben se non a deixas medrar moito máis de medio metro ou así, porque poden chegar a medir un metro e pico, que despois son durísimas, incluso son leñosas. Cando mide un medio metro ou así, tiraslle así do pescozo e arráncala super fácil. O sea, que sale e acabas con ela. Se eres insistente, acabas con ela. Mercedes acábame de chegar. Está aquí desde Lugo. Moi ben, e que tal está o tempo en Lugo? Botou chovendo un mes, como choveu aquí tamén. Poden ser os fariñentos. Pois non sei. Sóname moito máis o de fariñentos, porque mira, agora que me dixo María de Jude que nacen antro o trigo, pero se nacen antro o trigo e a cebada, nacen no verán, entón xa non é a mesma planta que dixo eu, porque aquí dixo eu, pódese ver no verán, pero é máis ben do otoño. Entón, non sei, saramajos, pois pode ser tamén. Escoita, ou pode ser que esteamos falando da mesma planta, ou pode ser que vos dixo eu, que temos unha diversidade lingüística que ríanse os outros idiomas de nós. Desde Buenos Aires, teño 2 follas de suculentas que se reproducen ben. 2 follas, só 2 follas, que se reproduciron ben. Botaron tallo e máis unhas follas, pero hai 3 meses que non desarrollan máis. Por que será? Se é o que eu penso, a ver, como te chamas, José Luís, se é o que eu penso, cando reproduces unha suculenta por follas, que non todas, pero a maioría delas sí que se reproducen ben por folla, simplemente pousar a folla, que teña humedad constante, iso sí que non pode pasar sequía, vai a empezar a botar unha nova suculenta, unha reproducción exacta de sí mesma, como se fora un clon, como a Dolly. Pero chega un momento, se esa plantiña empeza a estirar, está estalotando, xa non está ben, porque a suculenta teria que estar pegadiña á folla. E a folla farías ben en cortarlla, non arrancar a suculenta, porque podes facer daño e mátala. Pero, se, por exemplo, mira, imagínate, esta é a folla da suculenta, non? E aquí foi onde che botou a floriña pequena. Bueno, pois cortas por aquí. A folla nai, digamos. Unha vez que a suculenta pequeniña botou reixiñas que se ven, que suele ser color rosa, as reixiñas que bota, e intenta manterse por sí, cunha cúter ou cun cuchillo moi afiladiño, mellor cunha cúter porque é delgadiño, faslle así, trac, e cortase super fácil. Deixa de comer a folla. Entón a pequena céntrase en si mesma, saca raíces e tal. E ao mellor pode ser eso a solución ao que me estás contando. Pero que é tan difícil, de verdad que é tan difícil imaginarme o que me queredes preguntar sin velo, sabes? Eu tampouco non sei todo, se non sei e vos me causa curiosidade a vosa pregunta ou así, pois tamén me informo e busco información ou leo, miro estudios ou así. Se podo axudar, axudo. Pero non o sei todo, pero o que sei, gústame dicírvolo, que non teño interés ningún en que os meus saberes queden aquí. Total, non son meus, xa foron de outra xente, sabes? Eu só os estou xuntando os que me interesan. Pero sin ver unha foto do que me estades preguntando é super difícil, é que é casi imposible saber cal é a vosa dúda, sabes? Entón, sempre mellor buscádeme en Facebook ou en Instagram e a través dos chats desas aplicacións mandádeme unha foto. E alá, cando poda, que tamén non podo sempre, pero cando poda contestareivos. Beldros sí que non me sona, De onde eres, Arminda Oliveira? Beldros, porque soname un pouco a castelán.
Sóname a castelán, non sei. En Melide a herba que sae no medio dos nabos chámase moruxa. Ai, que nombre tan chulo! En serio, moruxa? Así. Déixame apuntar. Ai, collí un bolígrafo, collí un bolígrafo que... Hoxe non teño nada preparado, A ver, xa collín dous. Vou apuntar ese nombre que me gustou moitísimo. Onde estás? Moruxa, mira ti. Gústame ese nombre, vouno a indagar, vou a investigar moitísimo. Saúdes desde os Armesanes, checho. É os Armesanes que penso eu? Sí, o barco que garda as nosas costas. Pois un saludo. Té bravo en Noia. E a que lle chamamos? A ver, porque a mí tendesme que dar os datos, non sei onde vai o chat. E a que lle chamades té bravo en Noia? María Juana, dime, nas Pontes tamén se chama meruxa. Meruxa, con M, con E, digo, meruxa. Meruxa, ai que bonito nombre. Pois vou non mirar. Murcia, eres de Murcia, vale. Claro, é que me sonaba moi castellano. Si en Lugo chamas así. Xa me perdín outra vez. Bueno, ao sur de Lagare chámase Masuxa. Ai, Jesús, pero estamos falando da mesma planta. Pero vos vedes que increíble é o noso idioma, que empezan a salir nombres, e todos son bonitísimos. E para min todos correctísimos, Bueno, para min deberían de ser para calquera persona, todos aceptables. Masuxa. Maruxa. Maruxa. Bueno, foi un erro, pero Maruxa como... De onde ves Maruxa, non? Nada, perdonada, non te preocupes, Pepe. Pepe, non te preocupes, Maruxa. Chámase Maruxa. Ao sur do Lagare. Onde é o Lagare? Que non sei onde é. Ou tamén ao mellor está mal escrito. Volvemos a escribir, porfa. Telsa dime, na miña aldea en Ourense tamén Moruxa. Joder, Maruxa, Maruxa. Tío que mira que planta, que guai. Isto poño tareas pendientes, Isto vou non mirar porque me causou moitísima curiosidade. Beatriz, non che pregunto máis, xa que che preguntei 3 cousas e non me contestas. É que vou facer, Beatriz? Oye, digo facer, o chat corre moitísimo. Non é unha cuestión de que queira ou non queira. Se non queres preguntar non que lle vamos a facer, se tes algunha pregunta moi concreta, pois tes que insistir. Eu, mentras falo, non podo estar a ler, non podo facer esas dúas cousas, sabes? Sinto moito. Non sei que me preguntastes, pero non é por non querer contestarche. Sodes moita xente a escribir. Mira, ahora mesmo sodes 89 personas. Estou segura que todas non escriben, pero en algún momento entran, pois, 30 chats, 30 personas que escribiron. É imposible que lea todo, non podo. Daniel, aquí estamos por Irlanda. Me madre, que lonxe. Me acabó e tengo mucho frío. Y tengo una terraza chulísima y aunque hay mucho frío me gustaría plantar algo en las macetas para comer, tipo lechugas, tomates, calabacín e non sei por onde empezar. Mire, Daniel, se fai moito frío tens que empezar por cousas que sexan que che aguanten o frío. Calabacíns non, porque necesitan calor. Un tipo, ainda que é unha curcubitácea, é do tempo das solanáceas. Necesita horas de sol diarias, de moito calor. Entón, calabacíns non. Nin pimentos, por exemplo, nin berenjenas, nin tomates. Agora, si fai moito frío agora en Irlanda, que non teño moi claro o clima. Aínda que Irlanda parece que sempre, a min venme sempre a imagen unha postal nevada, sempre. Pero non sei se sempre é así. Entón, as lechugas é unha moi boa opción para plantar agora no inverno. Algunha cebola, puerros, zanorias, podes plantar zanorias en unha macetiña que sea alta, sabes, que teña polo menos 30 centímetros de alto, porque a zanahoria para que teña holgura.
con cousiñas de inverno. E depois, cando empece a vir un pouquiño máis o calor, podes te aventurar a plantar xa, pois, tomates, unha berenjena, un pimentiño ou así. Que guai, a xente que se anima a plantar así nunha terraza, mas, joder, é que eso é digno de admiración, porque eu tiño unha horta ronco de chea, o sea, non, os que temos horta e terra non nos é tan difícil sacar unha colleita adiante, pero en comparación, quero dicir, con esta xente que se che pon a plantar en macetas e saca cousas. A ver, ao mellor non saca para comer o 100% do que come na casa, pero o placer que ten que dar coller un tomatiño da terraza ou un pimento, que che dera a planta e facer unha tortilla con ese pimento, ten que ser unha satisfacción que flipas. Daniel, suena genial, lechugas e cebollas para unha ensalada. E zanorias, porque a zanahoria sí que se che dá todo o ano. E si compras turba, porque é mellor que compres a terra logo, non? Comprada, porque vai ser máis solta, para que non se compacte moito nas macetas. E as zanorias van che ir tamén, genial. E así se tes a ensalada completa. Por exemplo, tamén, se a terraza non é moi grande, podes plantar unha chayota, por exemplo, a chayota vai a ser como unha enredadera, e tela que ir podando porque quer moito espacio, pero ti pódala e deixas que polo menos teña 3 ou 4 challatas e ocúpache pouco, se lle vas quitando os cachos. Estaría genial. Daniel, tesme que mandar fotos. Búscame en Facebook chámame Nusca Chousa, como alma da bella Chousa, pero son Nusca, entón é Nusca Chousa. Mándame fotos da evolución do teu balcón. Que tipos de macetas debería comprar? Moi profundas ou anchas? Depende do que queiras plantar. Porque, por exemplo, para plantar zanorias, teria que ser unha así alta, entre 25 e 30 centímetros de alto, pero estreitiña, con que sea así, chegache de sobra. Aínda que sean en filiñas de 3 ou 4 zanorias de sobra. E do largo, claro, depende o larga que sea a terraza. Pero para as lechugas, era mellor, non fai falta que sea moi alta, chega con que sea así de, non sei, canto é isto, 15, 20 centímetros, todo máis, así, nada, pouquiño, pero sí que sea ancha, porque as lechugas van a ocupar o tamaño que ocupa unha lechuga cando a compras, pois ese é o tamaño que ten que, non é que teña que ter na maceta, pero bueno, estaría ben. Entón depende do que queiras plantar. Por exemplo, unha chayota, si a fertilizas a terra a menudo, porque é unha planta moi jalupina e necesita comer a menudo, pero non necesita unha maceta moi grande, unha maceta normal na que plantas un geranio, por exemplo. Así, non? Unha macetiña normal. E a chayota enraíxa, se está na terra, enraíxa moito, e medra moito, pero nunha maceta vai a adaptarse ao que ti lle deas. Entón tampouco fai falta moito. Manuel Bertal, ayer los busqué yo por internet y hay una empresa que los vende desde Murcia. La compra mínima 15 euros y te envían 3 cabezas. Que é o que quere buscar? Que é o que quere comprar? Donde compro os allos elefante? Amiga, a ver, porque me preguntou moitísima xente. Sempre que saco un vídeo cos allos elefante, a pregunta é como a común. Preguntadesme todo o mundo o mismo. Donde as podo conseguir? Non teño ni idea. Nunca. De todas as cousas que me preguntades, onde as podo comprar? Onde se poden comprar as cousas que se plantan? Na vosa tienda habitual, donde compredes normalmente, preguntádelle, porque seguro que ao mellor non o teñen. É posiblemente que non os teñan. Pero sí que pode preguntarlle aos viajantes e pódese facer cunha pouca semente. Porque son cousas, eu non direi raras, porque, se vos digo, o mismo allo que teño eu ten tantos anos que eu non sei nin como chegou á casa, non teño ni idea. É a mesma semente que teño ano tras ano, eu gardo a miña propia semente e sementos, e teño o mismo desde fai máis de 30 anos. É a mesma, o sea, son os que teño hoxe, son descendientes directos dos de hai 30 anos, porque gardo semente e todos os anos saco para sementar, máis para comer. E ás veces non podo comer todos os que quero,
porque sinxamente non quero quedar por nada do mundo, e prefiero pasar fame deles, o sea, non comer tantos para poder sementar máis, porque o ano ao mellor non foi moi bo, ou unha vez colleronme unha peste, me cago na peste e casi non se pilla, e se quedo sin a semente, pois non sabería onde comprala. Bueno, a ver, teño aquí algunha xente da bisbarra que lle teño dado así 4 ou 5 dentiños e que agora supoño que xa terán máis produción e poderíalle volver a pedir, pero non sabería onde comprala. Acudiría á miña tienda de confianza, na que compro sempre os piensos e as plantas para plantar na horta, e diríalle se lle podería preguntar, por favor, aos viajantes que quero allos elefante, que llos trae. E non fai falta que sea semente selecta, porque iso é unha parafernalia que se montaron de semente selecta, que selecta, nin que selecta. Ti compras allos normales e da cabeza escolles os máis grandes e plantas máis grandes. Sempre foi así. E os selectos non sei que teñen de especial, non sei, non poden ter tratamentos especiales. Eu nunca me fixo falta que fora selectivos. E esa é a maneira de conseguilo. O sea, senón, pois, como che dixo aquí Félix, que a través de internet, de algunha aplicación destas que son de comprar por correo, seguro que sí que os hai. Non sei a que precio, porque ao mellor son tremendos. E outra cousa que me preguntades moitas veces, é que isto sona como que parece que todos os que temos, que somos creadoras de contenido, parece que o dicimos de mentira, pero non é mentira, o sea, é verdad que moitísima xente me di que si lle podo mandar a semente de non sei que, de non sei canto, que non é capaz de conseguila ou tal. Bueno, a ver, antes sí que o facía, non me importaba, dixo, joder, pois vou a mandar a miña prova, non o encontro, tal, pero tuve que deixar de facelo, o sea, o que eu non lle fago a nadie, porque tendes que entender que para mí sondes moitísima xente que me pedides eso. O sea, para min é un traballo extra preparar a semente, metela nun sobre, empaquetala, poñerlle a dirección, irme a correos, que onde eu vivo non hai correos, teño que ir a correos a facer todo o trámite, de mandalo, de tal, non podía seguir facendo, o sea, era inviable. Entón, eu non mando sementes por correo a nadie. O sea, non é nada personal, non é que non queira facelo, é que simplemente que me come moitísimo tempo, para min sondes moita xente, e tuve que deixar de facer. Entón, pois non. Eu tamén lo veo e te quero. Eu tamén te quero. A ver. Para a xente da zona da Coruña, dicirlle que eu comprei nos fai uns días en Cambre. Agora non recordo como se chama. Que compraches, Celsa? Por Dios! Que me tendes aquí un sin vivir, eu poñome a falar eu sola. Ai, a ver, empresa vende desde Murcia. 15 euros e te envían 3 cabezas. Carajo! A 5 euros a cabeza. Bueno, pero mirade, os allos elefante o que teñen é que teñen moi poucos dentes. Pode ser de un solo dente, que é como unha halla, unha cebola, como unha cebola, pero sabe máis a allo. Pero ten un sabor máis ben como a chayote, que é como unha cebola tierna, algo así. É como un allo máis tierno, pero por dentro é como unha cebola. Ten como unhas capas e así é como unha cebola. Pero normalmente unha cabeza de allos elefante ten entre 3 e 5 dentes. E ao mellor algunha ten 6 porque ten un pequeniño no medio que lle nase. Pero son dentes importantes, moi grandes. Claro, a 15 euros 3 cabezas, 5 euros por cabeza, pois imagínate, saleche cada dente, pois cada dente en 1 euro. Como que cada planta en 1 euro, pero bueno, o que ten é que para o ano, eso triplícalo en volumen. Non comas allos, comes solos moi pequeniños, e nun par de anos, ou 3, xa tes unha colleita importante. A ver, por onde vamos? Daniel, dime, última pregunta. Ai, que me marchou. Daniel, última pregunta. Que tipo de terra tengo que comprar para plantar en macetas? Unha terra de todo uso. O sea, non te chales, nin te deixes influir polas ventas, quero dicir, porque todo é
capitalismo. A terra é terra, non lle vai a facer nada, falta nada extraordinario, o sea, a terra que vas a comprar é turba, desfeita e xa ben toda preparada, a máis económica que podas atopar, esa é suficiente, é boa, porque por moi boa que sexa a terra, porque, mira, por exemplo, aquí no supermercado no Lidl, ás veces hai o saco de, creo que é de 25 litros, un saco grande, 25 de máis, non? Ou de 30, costa 4 euros. Iso está genial, o sea, esa terra xa é perfecta, porque ti, despois, ao largo da reprodución da planta, tens que ir fertilizando a terra. O único que buscamos é que non sea unha terra moi ácida, pero que xa os fabricantes de turba se encargan de que a terra non teña un pH neutralizado, porque senón non venderían. O sea, que non compres unha terra moi cara, compra a máis barata que atopes. Esa vai a ser boa, pero fijo, despois vas a ter que ir fertilizando. Daniel, ayer vi unha empresa que vendían 1 euro el diente de ajo. A 1 euro por dente? Madre mía. Pero bueno, sale máis ou menos o precio que tal. Pero a compra mínima é de 15 euros. Te envían 3, claro, máis ou menos sale ao mismo, porque cada cabeza de allos, eso, ten entre 3, 4, 5 dentes. Ou a mellor algunha cabeza saleche con 6 dentes, entón aí tes, saleche 1 euro o dente. Mi madre, teño unha regalía na harta, se me poño a vender todos os allos elefante que saquín este ano, pois, cuidado. Bueno, Celsa, na Casa das Sementes de Cambre. Bueno, esa é unha conversa entre os particulares que estades aí. Na miña casa os allos elefantes chamábanse allos castellanos. Dicía a miña nai, chamaban así, allos castellanos. Pois non sei por qué, porque non creo que veñan das Castillas. He de mirar a información. Deixame apuntar eso. Sí, vou non mirar. Non creo que veñan daí, da Castilla. Non creo nin que veñan, que sexa de España. A semente original, digamos. A ver, entonces, la tierra, 3B, bueno, bonita y barata. Perfecto. Eso é, buena, bonita e barata. A do Lidl, cando ven así nos sacos, eu ás veces traio, e mirade vos se non teño terra, pero eu cando fago os meus sementeiros, agora a finales de diciembre, podo empezar a botar os pimentos, despois en xaneiro xa boto os tomates, bueno, todo o que teño para sementar eu, semento en terra comprada. Por que? Porque a terra da horta, a miña non é moi porosa, é bastante compacta, porque é unha terra moi negra, o sea, é un sustrato bastante bo e limoso. De feito, tuve que preparar os bancales para que non fora tan compacta, de facela como máis aireada. Claro, se plantas as túas sementes en terra da horta, digamos, esa terra ven contaminada, bueno, a ver, contaminada entre comillas, ven contaminada de outras sementes. Nesa terra xa houve miles de plantas antes e van a querer nacer. En canto collen unha turbiña, lle pos un pouquinho de caloriño e tal, van a nacer. Que pasa? Que van a nacer antes as ervas do que che van a nacer as plantas que ti queres que sementastes. Entón, por iso, eu os meus sementeiros fagos con turba comprada, con terra de saco logo comprada. Eso, cando está así no líder da oferta, traio ou 1 ou 2 sacos ou tal, aí na sombra non lle pasa mal ningún, están en perfectas condicións. E despois, cando levanto os sementeiros e tal, esa terra botoa na horta, igual, botoa nos bancales e así. Nusca, a ver, Alicia Fariña, Nusca, hazlo, véndelle a todos los que te piden las semillas. É que hasta nin para iso vale, muller, que a mí non me importa dar un puñado. A ver, eu non vou, por exemplo, as lentellas dos 7 anos, dá moito máis, produce moitísimo máis do que eu podo consumir ter reservas para eu plantar, non? Se quixera, outro ano. Dame moitísimo máis. Entón, esas non me importa tanto regalar.
Pero, por exemplo, os allos elefante. Os allos é unha cousa que hai que preparar a terra, haina que coidar. Os allos para plantalos non é como botar neviña de col, quero dicir, tes que plantalos con gana de plantalos, ten que estar o sitio limpo, tes que arrancar as ervas, telos que coidar, tes que volver a botar sinixa, tes que coidar que non collan, aquí polo menos colle a rolla, e a rolla acaba con calquera linanácea, calquer bulbo, atácalle moitísimo aos allos, ás cebolas, aos gladiolos, aos jacintos, todo o que se así de bulbo atacalle moitísimo. A rolla é un fungo que é moi característico porque cría nas follas como un polvillo amarillo ou naranxa, así como se foran polviños, que tocas co dedo e mancha o dedo. Iso é un fungo. Non é que lle faga mal a outras plantas, pero a calquera que teña unha cachopa plantada baixo terra, allos, cebolas, gladiolos, moitísimas plantas desas, vense atacadas pola rolla e acaba con elas. Non as deixa crecer, non desarrollan o bulbo, a parte aérea tamén lla casca enseguida e secas antes de tempo. O sea, antes de que lle chegue o tempo de recoller o que queira recoller, se xa unha flor ou se xa unha cebola ou un allo, seca a planta, a parte aérea de arriba. E se a parte aérea de arriba se seca, o de baixo non medra. Entón, hainos que coidar moito. Entón, eu só planto pa min, non planto para ter, para dar, regalar, e moito menos para vender. O sea, planto o que necesito. Non me quero dedicar a vender nada. O sea, eso sería outro mundo, esa sería parte de todo o mundo, xa terías que adquirir uns compromisos de demanda, tes que ter produto para vender, porque non o vou facer. O sea, eu non quero facer iso. Eu planto a miña horta para min e, de paso, enseño-vos como o fago eu. Que ao mellor na vosa zona pode ser que se sabou, pode ser que non, pero eu enseño-vos como o fago eu. O sea, que non é que eu fixese unha horta para poder ter cousas para subir a YouTube. Isto non foi así, é ao revés. O sea, eu tuve a miña horta, e tiña a miña horta, e fixen o canal para poder darvos os consellos e todo o que eu sei sobre a horta, e os traballos como eu os fago, para poder poñelos en un sitio que puderades ir ben a miralo, porque Facebook non funcionaba ben con vídeos largos, porque lle pesan moito. Entón, o canal, bueno, a ver, que me dera chegar aos 100.000 suscriptores, vivir un pouco do canal, iso estaría moi ben. Dedicaríame moito máis á horta, ao canal e a todo, pero non é a miña intención, alo menos de momento. Entón, non vou a vender. Sería agotante, sí que o é. Onte fun comer a un restaurante, dime Elena Alonso, e non me invitou a un restaurante mexicano e puxáronos para tomar con unha flor chamada flor eléctrica, e para suavizar o picante das comidas. Coñécela? Por flor eléctrica non, pero vou tomar nota e vou mirar o que... Hai moitísimas plantas que son digestivas e que van a neutralizar a acidez nosa do estómago. E se comestes picante, pois vexo genial que teñan ese tipo de sobremesa. Nada que non poida facer un bo chupito de licor café, tamén che direi, pero hai moitísimas plantas que nos poden axudar cas digestións. Pero por ese nombre non. Flor eléctrica. De que color era? O sea, era unha infusión con flores en dentro do vaso e víanse, ou era unha infusión triturada? Que color tiña? Para eu... Foi unha broma. Lo que foi unha broma? Ai, que me perdo, Dios mío, Nusca. Por que se pudren os pimentos nas plantas antes de madurar? Outra pregunta como adivina. Adivina, adivinanza que tiene el rey en la panza. É que sin ver a foto, sin ver o que me estás dicindo, é imposible sabelo. Por que pudren os pimentos? Como pudren? De que maneira? A planta está san? Solo che pudre o fruto?
ou hai algunhas follas que as puntas negras. O fruto pudre en plan un moho blanco por esquinas ou necrósase. Queda como cando unha persoa lle dá un ataque ao corazón que lle queda un cacho do músculo inservible, como de madeira. Queda seco por cachos. É unha mancha así redondiña negra, por calquera parte do pimento ou só na parte de abaixo. A mancha empeza sendo castaña, como con unhas rayiñas, así como cando estiras un plástico moito, moito que fai como unhas rayiñas. Como é a mancha? É que pode ser tantas cousas, pode ser moitísimas cousas. Tes boa aireación entre pimento e pimento? Ou telos afogados entre plantas de xudías altas e tomates, por exemplo, sabes? É que as circunstancias poden ser miles. Tería que ter moita máis información que así, porque sería empezar a darche consellos, por se acaso, pero sin saber de onde ven o mal, é imposible que che poida axudar. Pode ser por moitísimas cousas. É moi importante, cando plantemos, plantar menos do que quixéramos incluso, pero as plantas teñen que ter moi boa aireación. É máis, iba a dicir, é máis no verán, pero é que dá igual, verán e inverno. Entre planta e planta ten que haber aireación. Porque eu teño visto hortas que eu non sei como tal produce. Non se pode apiñotar as cousas, non pode ser... Todas as plantas, que a ver, ao mellor hai algunha especie no mundo que desconocemos, pero todas as plantas do mundo necesitan aire e luz para vivir, non? Entón, se plantamos, por exemplo, dúas filas de tomates e no medio das filas de tomates plantamos berenjenas, esas berenjenas non van a dar berenjenas nunca na vida. Por moito fertilizante que lle botes ou abono. Igual chegan a botar algunha floriña, che botan unha berenjena así pequena. Pero é que se a privas do que necesitas realmente, porque unha berenjena é unha solanácea, e como o seu propio nome indica, necesita como mínimo, é que eu non digo máis, pero 7 horas de sol pleno diario. E non falo xa da fertilización específica das solanáceas e da agua, que necesitan ter continuamente agua. Non vale de nada no verán ter unha plantación e ir a regar unha vez á semana, encharcar de agua para que teña para toda a semana. Non vale de nada. É mellor que regues moi pouquiño cada día a que regues cada 3 días a encharcar, porque hai plantas que necesitan non ter carencia de agua nunca para que se reproduzan perfectamente, porque como están crecendo continuamente, son plantas que saben que necesitan aproveitar o tempo que teñen de sol, que son 3 meses ou 4 solo. Entón teñen que apurar a medrar. Se lle falta agua, estáncanse. E o que fan é como unha especie de hibernación. Quedan como estancadas e depois non vale de nada que lle botes agua aos 3 días, que leva 3 días carecendo de agua e está sufrindo un estrés hídrico que non é capaz casi a soportar. Cando volve a recuperar, xa lle é tarde. Xa as flores que lle estaban salindo múchanse, quedan secas, son inservibles, ten que volver a facer outra reproducción de flores a planta, que non volva outra vez a carecer estrés hídrico, o sea que todo ten que ser na súa xusta medida. Maruxa en español, o hierba del pollo, moi medicinal. Susanita, dime, hola, la flor esa eléctrica, sí, es una amarilla pequeña, tiene efecto anestesiante para la boca, pero yo nunca la probé. Anda, pois, mira, se me fixo moita máis curiosidade. Unha flor amarilla. A mellor eu chamo de outra maneira, sí que sei, la flor eléctrica non la puxeron en infusión, puxeronnos a flor tal cual. A min recomendoume a flor da manzanilla e cómese a flor. A min recomendoume, claro. O sea, que se come así a flor tal cual. A esa flor eléctrica cóllese e cómese así. Mira que curioso. Pois teño moita curiosidade. Pois estádesme poñendo máis tarea vos a min da que vos poño eu a vos, E xa levamos aquí 1 hora e 10 minutos. Bueno, nada de manchas. É a dos pimentos, non?
Bueno, que máis me contades? A ver, contádeme algo, que 81 persoas aí ao outro lado tendes que ter algunha pregunta. Podedes preguntar o que queirades. Escríbese como se fora un WhatsApp. E, por certo, tendes así un dediño que lle podedes dar a me gusta tamén se queredes, eh? E se non, nada. Hai que ir indo, temos que ir indo, teremos que ir coller unha pouquiña leña para encender o fogón, non porque faga frío, que non o fai, sino porque é moi agradable sentarse e ter a fogueira encendida en diante. Eu non sei se fixen algo para bloquear o demo do chat, pero non me está escribindo agora ninguén. Pois non sei a que lle din. Non sei a que lle din. Pois lo siento moito, porque me extraña moito que non haga xente escribindo. Dinos aquí, Pascual. Los ajos elefantes son del archipiélago Chiloé, en Chile. Pois cádrame ben. Creome máis eso que a que sean da Castilla. O sea, segurísimo, Marús en español o hierba del pollo. A ver, cando tenemos que sulfatar os allos? Dixo para os onjos. Eu non sulfatín nunca os allos. Eu os allos... Intenta botarlle ceniza, se tes ceniza de borralla, vai a axudar moito Non sei que problema tes nos allos para sulfatalos. Que problema tes nos allos? Porque non é o mismo, por exemplo, o cebolo no brán que che pode coller, non sei, o idio, ou mildio, ou calquera outra viriosis ou así. No inverno non hai tanta peste. E non sei por que se sulfatan. Non sei de onde eres, dime de onde eres, e máis porque Por que os sulfatades? Eu nunca os sulfato, Bótolle, cando os planto, borralla. O sea, ceniza de madeira pura, madeira que non foi tratada baixo ningún concepto, o sea, nin barnices, nin pinturas, nin... que non leva nada, o sea, madeira de monte queimada no fogón. Esa madeira, cando se queima, o que queda é a ceniza. Bueno, pois esa ceniza, cando eu planto os allos, eu boto bastante ceniza no rejo ou no tallo. Dalí a 15 días ou así, cando os vou cavar un pouquiño, que lle volvo a facer a aireación esa que vos enseñín hoxe no vídeo do cebolo do inverno, tamén lle fago aos allos. Volvo a botar outra vez a ceniza. A ceniza, a parte de fertilizar e aportarlle nutrientes que necesitan, tamén lle axudan moito cos fungos. E como no inverno non hai tantos, eu nunca sulfatín os allos en mi vida, o sea que non... para nada, con nada, ademais. O meu problema é que a rolla. É que a rolla é difícil, ese problema tamén o teño eu, mira, levo moitos anos con el na horta, e anos de quedar sin os gladiolos todos, mira que teño gladiolos bonitos, cunhas flores, unhas varas enormes, atacalle a rolla, e dixo eu, mima, é que non son capaz de combatila, porque probín varios remedios caseros e non fun capaz a eliminala. E o ano pasado se me planteín seriamente de coller un químico para tratala, o sea, unha cousa que me vai a funcionar contra a rolla. Así que xa vos contarei. Este ano igual trato a horta que a rolla, porque quedo sin os gladiolos, sin o cebolo. Bueno, o cebolo ainda o vou collendo máis pequeniño, porque me seca antes de tempo e non me desarrollan tanto as cebolas, pero sí que a rolla é que é dificilísima de erradicar. Moi mala, ou polo menos de manter a raya. Fálanos do bichiño do outro día. Da cucaracha. Mira, é unha especie de cucaracha. Non todas son malas, non podemos meter a todos no mesmo saco. Este escarabello non é cucaracha non, é un escarabello, un escarabajo, un tipo de escarabajo, que aparte de que é bonitísimo, se vos fijades nele, que é tan bonito, ten como eses colores metalizados que, dependendo de como o mires, ten un brillo ou outro brillo, non? Bueno, pois ese bichiño é fabuloso, é un dos aliados que quero na miña horta a toneladas. É como as mariquitas, as crisopas, as bolboretas, os abejorros, as abelliñas,
Todos eses son fantásticos. Bueno, pois o escaravello que vos enseñei outro día tamén, porque a súa alimentación, o sea, o beneficio que nos aporta na nosa horta, básase na súa alimentación. Aliméntase principalmente de materia en descomposición, o sea, calquera cousa que aba no chan que estea pudrindo, unha masán que caeu, un limón ou calquera cousa que haxa no chan que estea pudrindo, vais a alimentar del, vai a transformalo en outro tipo de materia, calquera bicho que sea descompoñedor é beneficioso para a horta. Vai nos a axudar a descompoñer cousas que temos medio podres na horta. Pero á parte tamén come ovos de caracol, caracoles pequeniños e ovos de lesma. Vos imaginadesvos un bicho que se coma todos os limacos? Pois ese é o escaravello que vos enseñei outro día. Cada vez vense menos. Eu acórdome cando era pequeniña que eso era unha delicia porque vías moitísimos e incluso moitos xuntos, que é dificilísimo velos xuntos. Eu acórdome de velos xuntos, de levantar madeiras e así, e bueno, a parte dos bichos bola e os sentés e así, que todo que salían de debaixo da madeira, sempre había deses. E gustaba moito mirar para eles. Bueno, pois cada vez vense menos, pero aínda os hai. Entón, xa sabedes que non vos vai ir a morder, non vos vai ir a comer a lechuga, non vos vai a comer as flores que teñades nas macetas. Se está en unha maceta é porque hai algo ali que lle chama a atención, ou caracoles pequeniños, ou ovos de caracol, ou calquera materia que este en descomposición. Depois marcha. Así que non matedes. Vamos a colaborar entre todas para que este bicho poda proliferar. Non o matedes. É utilizada, a ver como me di aquí, Ángela. Ángela, dime, eu utilizaba moito o puxo do café porque servía de abono e máis non nace erva. Bueno, non nace erva non, que sí que lle fai de fertilizante, sí, que che axuda a facer unha terra máis porosa, sí, pero non te chales botando pouxos do café. Eso de que non nacen ervas non é verdad, porque eu levo utilizando borralla toda a miña vida, borralla de café, borra de café, que tamén se chama borra. Non evita que nace erva. Ou moita tes que botar, pero en tal caso vas a cambiar a acidez á terra. Non interesa, porque non todas as plantas queren un chan ácido. Hai moitas plantas que sí, queren que o pH estea por debaixo de 7, entre 5 ou 4, pero moito pouso de café como para que non nace erva non che vai nascer nada máis tampouco. Bueno, frexes ou espárragos ou algunhas hortensias, pero os pousos do café sí que están ben, botarlos á horta. Si tendes moita borra de café, moitísima, porque non sei, tendes alguén nun bar que vola regala, e iso é genial, pero onde podedes botala, por exemplo, é na composteira. Na composteira nunca está de máis, podedeslle botar, bueno, sempre cando vaiades mezclando outro tipo de desfeitos, non? Tonas de fruta, de pataca, cousas da horta que arranquedes que non estean enfermas, que non vale arrancar os allos que colleron moita rolla e non van avante ou calquera fungo e botalo á composteira, pois estaredes sementando fungos, porque os fungos non morren por estar na composteira. Latexan, e pois xa vivirán cando as condicións lle sean máis favorables. Entón, borra do café, na horta, sí. Si tendes moita, composteira. Cando se descompoña, os bichos descomponedores a transformen en nutrientes que as plantas poidan absorber, genial. Vai a aportar riqueza ás vosas composteiras. Mi mundo e yo. Hola, pois eu... Ai, como corre este chat, Dios mío. Pois eu creía que era malo, teño un montón deles. De que? Dos escaravellos. Ai, por favor. Si ves que che dá moito repelús, metes nunha caixa e vouchos buscar eu, que os traio para a miña horta. Se pode poner la hierba del césped fresca para acolchar? A ver, eu do acolchado non o comparto. E vou vos explicar o porqué. Na miña zona, eu estou de acordo que se vivides en unha zona árida, na que non chove a menudo, na que sufrides sequía, na que non tendes
e ao voso alcance unha manqueira para poder regar todo o que necesitan as plantas. E aí entendo que poñades acolchado. Aí entendo. Pero acolchar, eu quero saber cal é a vosa finalidade. Depende. Eu non quero acolchar nada. Que pasa? Si, por exemplo, te imagínate, queres plantar as plantas dos tomates e non podes esperar a abril ou a maio porque as tens que plantar agora polo que sea. E estades aínda en marzo, non? E aínda fai moito frío. E claro, ti sacas unhas plantiñas tiernas que estaban en caloriño, en un invernadero, valas a sacar para fora e aínda fai frío, esas plantas van a sufrir. Entón, pois, estaría ben acolchar. Con que? Con erva recién cortada? Non, e vou vos explicar depois o porqué. Entón, claro, esa plantiña, como é moi tierna, está ben que acolchemos, pero con unha palla seca, por exemplo, ou con follas de consuelda, ou de bardana, ou de lavasa. Eso sí, porque secan de contado, van a proteger a plantiña do tomate, ou do pimento neste caso, e van incluso o vento, porque así a planta é así de alta, o vento pode abanear tanto e tronçala. Entón, ti poslle un acolchado e vai a evitar que a planta se mova moito co vento, que a chuvia que non lle bata moito así. Aí, sí. Agora, acolchar para que non nasan ervas. Na miña zona iso non se pode facer, porque tan pronto como acolchas, o que lle estás proporcionando é aos caracoles, ás caramechas, ás babosas, aos limacos todos, cantos van a comer as plantas, estáslle proporcionando o millor dos agachos. Estáslle dicindo, vente para aquí, que aquí, mira, podes virme comer as lechugas pola noite e polo día agachaste no acolchado este que che acabo de poñer, que se che puxen para iso. Non é que non ten sentido ningún acolchado, e menos no inverno, a non ser, xa dixo, que vivades no verán, que vivades en un sitio árido con falta de agua, que o acolchado vai a proteger dos rayos do sol e vai a evitar que se seque a terra tan rápido, non? Vai a aguantar da humedad para as plantas, ou cando sacades na primavera as vosas plantas dos sementeiros e as plantades na terra, para protegelas os primeiros días mentre elas non enraízan e non son as plantas fuertes en por sí. Pero, bueno, eu son anti-acolchados, así como son anti-mallas, anti-erva, desas que tampouco non me gustan nada, nin invernaderos, nin plásticos, bueno. Por que, que me preguntaba, non me acordo como se chamaba, José Luis, creo, por que non se pode acolchar con céspes recién cortado? Depende o que queires facer, todo sempre depende. Ti cando cortas erva, céspes ou erva, dá igual a erva que teñas na horta cando se corta, se a poses tirada, non pasa nada, esa erva vai a secar de contado, rúchase, queda morta e fai de contado como unha palla seca, non? Como palla. Pero se ti pos amontonado, aínda que só sean 5 ou 10 centímetros de acolchado para acolchar plantas, ese céspes non vai a secar, non vai a pudrir tan facilmente e vai a empezar a generar unha temperatura que pode incluso matar a planta que estás acolchando, co calor que pode criar, porque a fermentación ten ese proceso e cando pos, por exemplo, a erva recién cortada moi amontonada, cría moitísimo calor. É bo para a erva porque lle matas os patógenos todos. Podes facer unha cama quente, se queres criar como un calor natural e plantar en riba algo que necesite caloriño para salir. Pero acolchar para proteger unha planta con erva recién cortada, se é moita a capa, vas a criar un calor que vas a matar as plantas. Tampouco iso, non entendo o acolchado no inverno, non o entendo, Para min, desde logo, eu non o entendo. Se me argumentas, e me dis, mira, pois eu fago por isto, porque na miña horta vaime ben por isto, pois eu razono, na miña horta non o quero, pero, bueno, podo razonalo e chegar a entendelo, o acolchado. Buenas tardes, Florentina, moi ben vida. Preguntai polas follas das suculentas reproducidas, como teño que regar? José Luis, mira,
A mellor época para reproducir suculentas por follas é sempre no otoño e no inverno. A intemperie, moi ao contrario do que che diga todo o mundo. Porque a ver, eu teño moitísimas suculentas, moitísimas. Non sei se haberá persona que eu non conozo a ninguén que teña tantas suculentas como teño eu. Non en especies, pero en plantas, en suculentas. Eu conto as por miles. Entón, como mellor se reproducen, tendo unha humedad como constante. Non estou dicindo que a mellor as temperaturas que che baixen ao mellor de 5 grados, ou sea, menos 5 grados ou algo así, que ao mellor non se dían, pero é que aquí na miña zona nunca baixamos do cero, entón, pois, por eso sei que aquí será ben así. O que queren é humedad constante para poder empezar a botar raíces e despois das raíciñas esas empezan a botar a mini flor. E por iso no otoño casi se dan solas, non poden estar encharcadas, non podes poñelas en un cacharro que estanque agua, porque senón a folla pudre. Non podes enterrar a folla no substrato, nunca, porque a folla pudre. O único que hai é que pousalas á derriba, en terra, ou incluso, mira o que che digo, hai algunhas especies, as tipo que son como repoliños, que se reproducen así como e medran así, non? Que son como repolos, e botan un montón de como circunferencias de follas, digamos, non? Que van medrando así, e teñen a folla de dentro máis pequeniña. Ese tipo de suculentas, as echeverria, máis ou menos, aínda que hai outras, esas, si colles as follas, lles quitas todas, colles unha agulla e un fío, na parte de abaixo un pauiño para que lle faga tope, e clávalas as follas, unha por unha, e faz un mosaico, un collar, como se fora un collar, de follas de suculentas clavadas en un fío. Ti ese fío cólgalo en un sitio, por exemplo, debaixo do alboio ou así, que non estea encerrado, que estea ao aire libre, pero sin estar a chuvia constante, sabes? Solo que lle entre a humedad. En un alpendre ou así, nunha esquina donde non lle chova directamente, pero sí que entre o aire e o vento. Así mismo xa se reproducen esas follas. Pero depois hai que ter en conta que en canto empece a botar a floriña, por pequeniña que sexa, empeza sendo como un botón dunha camisa ou así. Cando teñas a ese tamañiño, tens que quitar a folla nai, a que a estaba sustentando hasta agora. Se a plantiña xa ten as súas raíciñas e ten unha floriña pequeniña, o resto da folla nai tens que cortar, sabes? Con cúter ou con un cuchillo moi afiladiño, con cúter millor, porque faz así, trac, e xa o cortas ben. E deixas que a planta cicatrice a parte que cortastes. E despois, cando estea cicatrizada, xa podes trasplantar a suculenta e poñela onde queiras, que xa estará preparada para vivir en por sí, ela sola. Mi madre, agora estaba, claro, escribeu tanta xente, depois enfadase comigo, que se che preguntei 3 veces e non me contestastes. Non os vexo todos, He venido a atar os repollos, coliflor, escarola, para que se den maior. A ver, Teresa, he venido a atar os repollos, coliflor, escarola, para que se dé maior, para que sea máis grande. É bo. A ver, se é bo atar os repolos, atalos. Os repolos non entendo. A escarola, a ver, xa entendín, agora xa entendín. A escarola hai que serrar. Non hai que serrala, A escarola nace ben así. O que pasa que a escarola, se queremos que estea blanquiña por dentro, é bo serrala, pero non atala hasta serrala, Apretala un pouquiño para que as follas de dentro non lle dé a luz do sol e non se poñan verde oscuro, como unha lechuga, sino que queden como verde clariño, máis blanquiñas. Eso sí que se pode facer. A coliflor, o brécol, o romanesco, non todos necesitan que os serremos. Agora, a coliflor, se é no verán, no inverno tampouco lle vexo moito sentido, pero se é máis no verán e lle dá o sol, a coliflor tende a poñerse un pouquiño amarilla, castaña clariña, non é blanca blanca, se lle dá o sol. Entón, tamén é bo serrar as follas de arriba. Poslle unha goma ou unha pis ou faslle así, vas serrando unha, outra, e poslle arriba algo para que se aguante.
holgado, non lle poñas as follas encima xusto da flor, da coliflor, o sea, serradas arriba, e así conseguimos que a bola da coliflor sexa blanquiña, pero xa ten que estar desarrollada, sacando este do tamaño, por exemplo, dun pomelo un pouco máis grande, serramos as follas de arriba para que se manteña blanquiña no verán. No inverno non sei, penso que non ten moito sentido. Ola desde Amoedo. Os fisales prenden de pola? No. Eso sería dificilísimo, porque o fisales tan pronto como cortas unha pola, as follas a ojos vista fan así. Mórrese. Non ten boa salvia retenida como para facerlle un esqueje de unha pola. Pero direiche que de sementes prende fijo, O sea, ti quen che vai a dar a pola, que che deo a semente. Porque agora mesmo están os fisales, están tirando todas as capsulillas ao chan cargadas de sementes. Entón, mellor de semente, porque de pola morre enseguida, é que non lle dá tempo, non ten forza reproductiva no talo, non ten vida, como para que os separes da nai e que sobreviva. Sería casi inviable, o sea, non... Boa tarde desde Sevilla. Moi boa tarde, María Dolores. Que tal? Ola, veciña, dime Laura, cando nos faz unha ruta pola túa... Unha ruta pola miña leira? Pois, en vídeos xa fixen algunhas, o sea, ás veces de vez en cando para vos enseñar como a teño en ese mes ou así, rutas virtuales, xa fixen algunha, pero bueno, non deixarei de facelas porque a miña horta, bueno, como todas as hortas do mundo, que eu non teño nada extraordinario, pero a horta cambia, cada 15 ou 20 días é diferente, porque nacen novas flores ou rompen as callas o vento, tes que podar, xa está diferente, ou non sei, prendenche ben as lechugiñas e os repolos e medraron ben e están diferente. Entón, cada 15 días é diferente. Al fin chegai. María de Ló, temos aquí unha lourensana de pura cepa, da terriña dali de Lourensá. Moi benvida, María de Ló, encantada de te saludar. 1 hora e media, xa casi chegastes á salida, porque xa fixamos o recreo e todo. Así que a miña taxa xa está casi acabando, xa hai que irindo que xa vai por aquí. Así que, a ver, se queda por aí algunha preguntadiña. Cuánto me gustaría tener unha huerta? Non tes, Alicia? Pois eu sempre pensín que tiñas. O teu xa ten mérito, Quero dicir, mirar vídeos sobre hortas tendo unha horta, entendo, porque eu miro moitísimos vídeos de outra xente. Sempre podes coller ideas ou informarte de cousas que non sabías ou así. Pero mirar vídeos de horta, mirar os meus vídeos sin ter horta, ten un mérito que flipas. Raquel Muñiz chegou tarde. Non chegastes tarde, estou segura que na túa casa hai enriba da mesa unha tarta bonitísima ou uns pasteles que quitan o hipo. En que sí? Confiásanos aí. Que vas de facer, Raquel? Contanos aí. A ver, pero volvo a velo despois. Vale. Non tes sorte, Alicia, mi mal. Pois sempre pensín que tiñas, Me encanta escucharos. Dime, Rosa, Nusca, que se pode botar pa a mosca da fruta? Hai moitísima mosca diferente, non sei a que lle chamas ti mosca da fruta. A mosca da fruta cando está no frutero, dis, na casa, esa pequeniña. A ver, desachar, como dixeste no reel, airear. Ves desachar? A ver. O sea, ves desachar. E que tes plantado agora mesmo? A ver, contanos aí. Que ves desachar a estas horas, que se é de noite? Non podes vir desachar que non che queremos. Non che creemos. Pola mañán sí, pero pola tarde non sei eu. Moi bonita a miña horta, chegastes tarde, non chegas tarde, nunca chegas tarde.
Que máis? Boas tardes a todos os seguidores. Botar os repolos. Aquí é Pascual. En mis acolchados quiero conseguir hacer un mantillo y llenar la tierra de biodiversidad. Igual no es lo más adecuado. Non, Pascual, porque se o que estás buscando é biodiversidade, o que tens que aportar non é mantillo ao sitio onde plantas, o que tens que aportar é compost. Calquera horta que se precie debería de ter varias composteiras, non unha, varias. Eu teño 4. Unha moi grande, moi importante, onde boto máis tocho, cando fago podaduras e así dos árboles que tardan moito máis en descompoñerse. E pois teño outras 3 grandes para ir botando todos os desfeitos que... E boa falta me fan, Boa falta me fan porque ás veces teño as 3 cheas. O compost, para min, isto é de cosecha propia. O compost non se pode facer como din, en moitos tutoriales e moitos vídeos e moita xente que aconsella facer compost en 2 meses. Iso é imposible, é imposible. Menos dun ano o compost non debería de ter. Antes de aportarlo como mantillo para favorecer a biodiversidade, como nos di Pascual. Pascual quere conseguir biodiversidade aportándolle materia sin descompoñer a súa terra de plantío onde vai a plantar. Iso non é a mellor das opcións, porque cando aportas materia sin descompoñer a un sitio, o que vas a favorecer é a aparición de bichos descompoñedores que van a ir a descompoñer iso que tes ali. É como un buffet libre para eles. Vanse a dar ben, vanse a reproducir ali, van a poñer os seus ovos, van a ter as súas crías ali, escarabajos, bichos en pés, bichos bola. Vas a favorecer toda a aparición desa bichería que non a queremos. É moi boa, pero no seu sitio. Ten que estar na composteira, todo iso ten que estar na composteira, hasta que o descompoñan todo, que para iso lle botas ali as cousas. E unha vez que está descomposto, o compost ese é o millor fertilizante que se lle pode botar a unha terra. O compost diverso, de haber aportado de todo tipo de descompostos vegetales, vegetales na súa inmensa maioría, que é o que podemos botar a unha composteira. Pero, ollo, tamén podemos botar outras cousas. Pelo de humano ou pelo de animal, cando peinamos os cans, os gatos, ese pelo é nitrógeno puro, o que pasa é que está sin descompoñer. Aportarlo así ás plantas, as plantas non van a saber que facer con el, non van a facer nada, van a liar as súas raíces por aí, pero non saben que facer con el, non teñen dentes para comer o pelo. Pero, se lle botamos á composteira, os bichos descompoñedores que van a vivir na composteira a justísimo van a ir a descompoñelo e van a transformar en nutrientes que lle van a facer falta ás plantas. O sea, que ese compost vai a ser o mellor que lle podamos botar á nosa horta. O sea, que podemos botar calquera descomposto vegetal, calquera, que non teña fungos. Sempre o repito, e sempre o repetirei. Calquera planta enferma non a podedes botar a unha composteira, porque estaredes criando ese fungo, bicho ou que sexa. Cando teñades unha planta enferma, o lume ou unha bolsa serradiña moi ben serradiña, deixádela aí por moito tempo e depois botádelo ao lume cando poidades. Pero aportar materia sin descompoñer no sitio de plantío non é unha boa opción. Ou, bueno, para min non é unha boa opción, nin de coña. Pascual, dime, estoy en ello, lo del compost, pero como me sobra hierba, pues al suelo. Por que che sobra erva? Sóbrache porque che fai falta outra composteira. Pascual, faime caso. Busca unha esquina na horta. Non fai falta que a composteira sea de plástico. De feito, eu son antiplásticos. Aínque me viñeran regalar a composteira máis bonita do mundo mundial e fora de plástico, non a quero. Porque
Prefiero, mira, eu teño uns arillos redondos, deses de facer pozo, bueno, porque me sobraran cando fixera o pozo, pero para min son as mellores composteiras. Unha esquina da horta delimitada, delimítala como podas, aínda que se poslle un palé así, facendo unha esquina, poslle un palé e outro palé, e se lle chega. Non fai falta que sexa sofisticada para nada. É máis, canto máis sofisticada, peor é, porque estaría máis pechada e necesita aireación. Necesita que os bichos podan entrar e salir e campar ás súas anchas. Non pode ser un plástico pechado, Dios mío, e cando lle dá o sol a iso fermenta. Non chega a descompoñerse, pudre, e non é o que buscamos, non queremos que as cousas pudran, queremos que se descompoñan, que os bichiños descompoñedores lle dé a tempo a ilo comer, a transformalo. Entón, Pascual, se che sobra moita erva, é porque che fai falta outra composteira, porque xa sabes que iso depois vai mermando, e súmese, e o que ocupa 1 metro cúbico de fresco, acaba ocupando un caldeiro de 10 litros, porque é así, a materia ao descompoñerse desfaise, súmese, e o que ao mellor o que necesitas é outra composteira en outra esquiniña para poder ir aportándolle ás dúas ou 3 ou 4 ou as que necesites. Hola, la ceniza es buena, se debe envejecer, sube el pH. A ver, todo depende, Javier. La ceniza es buena, a ceniza é moi boa, pero primeiro, ten que ser de leña pura, non pode estar tratada, sin barnices, sin ningún tipo de laca, sin pinturas, sin añadidos ningúns, cero, lacas cero, o sea, madeira de monte queimada. Esa ceniza é boa. A ceniza da barbacoa é boa? Non é boa. Por que? Porque na barbacoa, cando facemos o peixe, facemos a carne, pinca a grasa abaixo. As sardiñas pincan a grasa abaixo e o churrasco pinca todo abaixo. E despois a ceniza levámola para a horta. A que vai a resender esa ceniza? Vai a resender as sardiñas e vai a resendernos a grasa de carne. E a quen estamos chamando? A ratos, a ratas, a topos, a todos os que queiran ir a comer, vai a resender ben e van a ir ali. Entón, a ceniza é boa? Depende. Se é boa a ceniza, sí. Se é de madeira, noble, madeira de monte. E poder ser de árboles bons, de carballos, se debe envejecer? Non é necesario. Se envejecer lle chamas a deixala madurar, o sea, unha vez que temos a ceniza, botala, por exemplo, na composteira porque non se pode añadir ao labradío, non é necesario, porque a ceniza xa está descomposta, o único que queda dela son os macronutrientes que necesita unha planta. Tampouco se pode botar moita, non se pode abusar, todo é bo na súa xusta medida. E canto é a medida? Sube o pH, vai a cambiar o pH, pode subir ou pode baixar, porque pode volver máis ácida a terra tamén, depende da que lle botes, e depende en que época do ano. Non é o mismo aportar ceniza no inverno, que vai a vir a chuvia, vai a colar, vai a drenar pola terra, vai a ir como máis rápido, que botala no verán. Porque no verán, ojo, se botamos moita ceniza, queda como estancada aí a agua, non? Mollamos ou regamos ou o que sexa, queda estancada a agua, que a ceniza, e lle dá o sol, 30 grados, 40 grados de temperatura. Esa agua pode chegar a facer un reactivo químico que a ceniza. Eu supoño que todos oístedes ou sabedes, ou se non, dígovolo agora, que a ceniza fais unha especie de lejía. Non é lejía, pero é unha especie de xabón potásico. É como unha lejía, como unha potasa. E faise, pois, poñendo a auga a ferver, e cando perda a temperatura, bótase a borralla, cólase, por eso se chama facer a colada. Facer a colada, que aínda se usa hoxe en día para poñer unha lavadora, dice, vou facer a colada, non? Pois esa palabra, facer a colada, ven de usar a ceniza para lavar a roupa. Botar a ceniza na agua, que dá de riba despois os carboncillos que non se queimaron ben, quítanse, despois eso, cólase, faise a colada,
e ca agua resultante, que é como jabonosa, que dá así un pouquiño amarillenta, é como unha lejía jabonosa, que é buenísima para lavar, a man, na lavadora, en todo o que queiras. Pero, se aportamos a ceniza con fines para fertilizar a terra ou para usalo para algúns hongos, para tratar algúns hongos, temos que ter cuidado no verán de que non botas a ceniza a puñados, rejas que dá ali encharcado, dalle o sol e fais a reacción química e pode facer unha pouca como a de sosa. Entón, pode que che queimar as plantas. Todo na súa xusta medida. Entón, Javier, pregúntame se era bo, se vai a cambiar o pH, para cambiarlle o pH por añadirlle ceniza tes que botar moitísima, moitísima. Mira que eu genero ceniza, porque na miña casa eu non teño calefacción. A miña calefacción é os fogóns. Teño 2 fogóns. E a ceniza toda que genero, utilizo no inverno que me fai falta, e a que non me fai falta, gardoa para botarlle no verán a horta, o sea, para as plantacións que fago en marzo, non? Das solanáceas, pimentos, tomates, berenjenas, bueno, todo o que se planta na horta na primavera, botolle a ceniza, gardo sempre un saquiño dela. E a outra fago colada, que algún día tamén vos farei un vídeo de como se fai a lejía potásica ca ceniza da leña. Bueno, eu poñolle botellas de plástico furadas da metade para arriba e botolle colorante con azúcar e caen moitas. Oh, de que estades falando? Das velutinas? Ou algo así? Tuvemos un respiro para poder plantar e vin plantando. Mi má, perdíme xa. Non ves que non podo falar tanto, que se me perde todo. Teño compost de máis de 2 anos, iso é mallado. Fíxeno pensando en facer horta, pero non me foi posible. Este ano intentarei de novo. Tes un tesouro, Marusaina. María Dolores dime, produtos alrededor de los repollos para as lesmas e caramechas. Os repolos, estásme falando dos repolos do agora do inverno. Eu o que fago é, eu non uso, o sea, non, 0, non, pero o mínimo posible que se poda utilizar. E contra caracoles e lesmas e babosas non uso nada. Eu quítollas, a non ser que plante, por exemplo, suculentas. Eu as suculentas non as vou a comer, ás veces vai un caracol poñer ovos a un bancal de suculentas, cada caracol pode poñer 50, 60, 70 ovos en unha posta, e cando salen todos eses caracoles, me las veo e me las deseo. Unha, porque andar entre as suculentas é complicado, porque as rompo. Nada que lle tocas pode rompelas, as suculentas son moi delicadiñas, para quitar esas caramechas tan pequeniñas. Entón, sí que ás veces uso o granulado dos caracoles pos bancales das suculentas, pero, ojo, poño sempre o veneno en unha tapiña e esa tapiña tapoa, poñolle enriba unha tella ou unha pedra, que os paxariños non podan ir a comer os caracoles que caian ali, porque senón estás envenenando tamén aos paxariños. Entón, ojo, eso. Pero eu, por exemplo, nos repolos, que me preguntaba aquí María Dolores, eu nos repolos non lle boto veneno ningún. O que fago é poñer tellas e tablas podres, medias descompostas, poñerlles debaixo. E o que vas é a favorecerlle como un refugio. Entón, pola noite vanche a ir a comer o repolo, pero pola mañán, ou a media tarde, cando vayas ali, levantes a tella, vai a estar ali o caracol e a caramecha e a lesma e todos os bichos, podelos quitar moi facilmente, porque como lle estás aportando un refugio, non se van a complicar a vida, vas a ir a refugiar aí. Outra cousa, mi madriña como me lío con cada resposta, Dios mío. Outra cousa é que no inverno os repolos e as verduras sufren outro tipo de ataques que non é lesmas e caracoles, que tamén. Os limacos no inverno están na súa salsa. Pero os repolos e as verduras en general do inverno teñen outro problema. Outros 2 problemas gordos. Un son as lagartas. As lagartas que non son as femias dos lagartos. É un tipo de gusano verde clariño que chega a ser bastante tocho. Pode chegar a medir 3-4 centímetros e pode devorar
porque ten un ciclo moi rápido no metabolismo, e o que fai a comer e cagar durante todo o día, é que non ten paranza, e podeche acabar casi con un repolo en 2 días. Entón, esas tenes que quitar a man. É moi fácil, sempre cando acostumbras a túa vista a mirar, o sea, eu sei perfectamente, eu miro para un repolo e sei quen o está comendo, pola forma que ten de mordedura, sei quen o está comendo. Sei se é un caracol, sei se é unha lesma ou sei se é unha bicha. Bueno, unhas son as bichas e outras son as lagartas. As bichas son como máis pequeniñas, verdes, que tamén son bastante voraces, pero non chegan a medrar moito. Son moi parecidas ás lagartas, que son máis gordas, que son verde clariño fosforito, confúndense moi facilmente cos nervios do envés das follas, que teñen as follas por atrás, confúndense moi facilmente, pero a súa maneira de cajar é diferente. Entón, pola maneira de cajar, eu sei quen está atacando o repolo, e sei onde ir a buscalo porque sei onde se esconden. E despois as bichas, que son así como máis oscuros, son verde oscuro ou casi gris, así negruscos, que a súa merda tamén é boliñas negras, entre negras e verde oscuro, porque o que comen é o repolo. Eses tamén son voraces. Entón, non sempre son solo lesmas e caramechas, e babosas, e limacos. Tamén poden ser lagartas e bichas, entre outras cousas. Entón, que lle boto? Non lle boto nada. Eu, cando vou ali e miro, quito o bicho que os está comendo. Eu quitos así, manualmente. E se hai por ali unha jaliña, fago churra, churra, e botolle así, e se ven a comer. E se non, pois, fago así, espachurra. Non sabía que se chamaban lagartas, Dios mío, cantrapendo. Ao millor vos chamádeslle de outra maneira, pero seguro que ten un nombre, como se di? O nombre oficial, que seguro que é en latín, porque os nombres oficiales deberonnos inventar todos os de latín. A ver se sale por aquí como lle chamades vos ás lagartas, ás bichas esas. En un vídeo que vi le ponen harina de maíz para los caracoles e non lle vai a facer nada. Nada porque, mira, iso podoche facer eu, monpa, a prueba. Os caracoles e as lesmas, as babosas e as caramechas, disculpademe, mira, todo tipo de limacos teñen a súa defensa é o moco, non? Para subiren por unha parede, por exemplo, para poderen ajabear por unha parede dereita, teñen un tipo de moco e suben pola parede. Cando van por riba de algo que lles pode facer daño, sea cortante ou secante, neste caso, que supónse que a acción da fariña de millo, que destrajo de fariña de millo, en vez de facer unha bolacha ou de facer unha perroeira, botarle aos caracoles, van a ir a comer. O que fan é facer a súa baba máis densa, fana como máis densa e flúen por encima de calquera cousa que lle poñades. Hai moita xente tamén que di as cascas dos ovos machacadas teñen fíos cortantes e córtanse. Olvidádevos, esa é unha paranoia, esa é unha leyenda urbana. Eu sei que hai moita xente desta xente que fai vídeos que o usa, mi madre, como se fora o remedio del siglo. Non vale para nada. Porque xa vos dixo eu que os caracoles e as lesmas pasan por riba deso como queren, o sea, paseando por su casa. O que fan é que a súa baba sea máis densa e se acabou, Santas Pascuas, pasean por aí como pasean por riba dun bloque ou por riba dunha folla de verdura. Cambian a densidade da súa baba e listo. E máis, vos vistedes algunha vez, eu tuve o privilegio, vistedes algunha vez aparearse a dúas lesmas? É o ritual amoroso máis fermoso que vin nunca. E mira que me dan asco as lesmas, non lle perdono a vida a ningunha porque acabanme con todo. Aquí temos lesmas así de grandes, e cando vos dixo así,
poden medir cerca dos 20 centímetros. Enormes. Tan grandes que as teño visto comer un gran de pienso dos gatos enteiro. Con eso vos digo todo, lesmas grandes de torar. Bueno, pois eu teño visto lesmas aparearse e tan fermoso. Mira, sempre o fan colgadas. Cólganse e non ten por que ser un sitio como un tellado ou así, que pode ser tamén, senón nunha simple parede, nunha arista dunha pedra que sobresala un pouco, o que fan é que a súa baba non é densa, é como un cabestro. Fan que a súa baba sea tan espesa e tan densa que poda perfectamente co peso das dúas lesmas. Cólganse, deixan caer a baba, e deixan a caer como medio metro ou así, e aí empeza o ritual amoroso. É fermosísimo. De verdad que se nunca o vistedes, teño un vídeo, pero se ten tempo, non sei onde está, debe de estar moi, moi para baixo, pero a ver se o encontro, o vídeo das lesmas. A ver se o encontro, eu volvo a poñer para quen nunca vistedes aparearse a dúas lesmas. Entón empezan a facer o ritual colgadas boca abaixo e empezanse a enroscar así, bonitísimo, o sea, que non paran de enroscarse, están continuamente enroscanse e van facendo como esa baba máis alargada. Imaginadevos que daño lle pode facer as cascas dos ovos ou a fariña de millo. Olvídate, non lle fan nada. E despois Irene foime facer os deberes e a lagarta chámalle Pieris brassicae. Non é mellor chamarlle lagarta, lo? E despois de estaren así dando voltas, abren como unhas cápsulas que teñen aquí, non sei se é o cerebro, se é parte da súa cabeza, se forma parte do seu non sei como dicilo, instrumento sexual, é que non sei se teñen un aparato genital ou se é, non sei, sacan como unha cousa blanca, como unha especie de abanico, bonitísimo, blanco maculado, e así como arrugado, empezan a facer así como un abanico, envólvense as dúas. É o ritual de apareamento máis fermoso que vin na miña vida. Dúas lesmas. Aquí, a ver, que máis? Os caracoles en Galicia son como os dinosaurios. Sí. Non sei por que o dis, quero dicir como os dinosaurios, porque son grandes, porque son resistentes, porque non se dan acabado, e que non se acaben, home, que dá gusto ver a fauna toda nosa. E dinos Celis, e ponerles tierra de diatomeas, a que? Celis, a que te refieres? O das bichas, o dos problemas dos repolos do inverno? Refíreste a iso, non? Tampouco. Dígoche o porqué. O sea, para min, sempre cando falo pola miña propia experiencia. Aquí, en Galicia, en general, no inverno de todo o mundo, a ver, no hemisferio norte, no hemisferio sur, agora están empezando ca primavera, están empezando tal, é diferente, pero aquí estamos no hemisferio norte e estamos vivindo no otoño cara ao inverno xa. É imposible, bueno, hai sitios de España nos que non chove desde fai tempo, que xa é preocupante, pero no inverno chove. A terra de diatomeas son residuos de moluscos marinos, non sei se o sabíades, é como se foran as cascas de miles e miles e miles de moluscos diminutos marinos que quedaron como enterrados. É como se fora o petróleo que quedou enterrado en terra e foron fósiles de bichos, de dinosaurios, pois son fósiles como de moluscos marinos que quedaron enterrados, encontraron e hai como unhas minas, como hai minas de sal e minas de carbón, hai minas de diatomeas. E diatomeas é iso, son conchas de moluscos. Por que non é bo? Non é que sea malo, pero non é eficiente, porque a terra de diatomeas funciona mentre está seca. É como un polvo blanco, como cristales triturados ou así. Pero que pasa aquí en Galicia e no hemisferio norte do mundo en general? Que chove. Tan pronto como botas a terra de diatomeas, xa se mollou e non fai nada. Nada de nada. A terra de diatomeas trata outras cousas
Boa para moitas cousas, pero na primavera e no verán. No inverno, olvídate, no otoño e no inverno non fai nada, niente. Gasta os cartos, botaslle a terra de diatomeas porque che aseguraron que era unha cousa buísima que che erradica todos os problemas e o único que che fixo foi facer gastar cartos. Non che fai nada máis, porque ao mollarse xa non vale para nada. As lesmas a min tamén me comen o pienso dos gatos, pero danme tanto noxo que son incapaz de aplastalas. Caracoles sí que non perdono un. Pois telas que quitar, porque as lesmas tamén se reproducen como os caracoles ou máis, que unha lesma desas pode che poñer 70 ou 80 ovos e son 70 ou 80 lesmas que en 15, 20 días xa estés comendo pienso, E iso non fa máis que multiplicarse, multiplicarse, multiplicarse. O sea, poñer remedio. Bótalle talento, ainda que sea, colles un cuchillo e cortalas á mitad. Ou algo así, se non queres tocarlle. Pódese botar mondas de patacas, borra de café, as mondas de calabaza na vermicomposteira. Os allos pódense plantar en macetas e hai que regalos. Moi ben, María José, todas as preguntas así xuntas, porque cadroume a ver o teu mensaje e así contestoches a todas. Pódense botar mondas de pataca, borra de café e mondas de calabaza na vermicomposteira. Podes non, debes. Os vermes, o sea, as miñocas da composteira e outros bichos descompoñedores, que na vermicomposteira non só habitan miñocas, habita todo tipo de bichos viventes, descompoñedores, van a ir a descompoñer, pero ha de haber para todos. Restos de fruta é o que máis lle gusta. Se é fruta dulce, flípalle, encántalle. O sea, seino porque levo anos e anos tendo vermicomposteira, eu sei perfectamente que é o que máis lles gusta. Moito ao contrario do que di moitísima xente tamén, de que non botes na vermicomposteira tonas de naranxa, de limón, nin cousas moi ácidas, porque que se estresan, non sei, eu non lle teño psicólogo e nunca se me estresaron as miñocas. Botolle comida sempre de máis. Mondas de calabaza, perfecto. Púdreche unha calabaza enteira na vermicomposteira se che colle, porque pouco a pouco has de ir descompoñendo, e con que se descompoña por un ladiño así de pequeniño, as lesmas, as miñocas supoño que son as californianas as que tes, van a entrar na calabaza e van a reproducirse incluso dentro dela, van a facer os cocóns, reprodúcense por cocóns, non sei se o sabíades. As miñocas, en vez de poñer un ovo ou varios ovos, o que poñen é un cocón, chamase así, cocón. É como se fora do tamaño así de unha uña pequena, non sei dicirche, máis grande que unha lenteja. En dentro desa bolsiña hai ovos, o sea, nacen daí, non son ovos, poñen como un ovo no que nacen todas as miñocas xuntas, e poden nacer 50, 60, 70 tamén de cada vez, e poñen así, como se fora un saco de miñocas, e reprodúcense xusto dentro da calabaza. Calquera tipo de desfeito de fruta vale para a vermicomposteira, calquera. Ahora, non podes alimentala só cunha cousa, imagínate. Pois botolle solo sempre tonas de naranxa, de exprimir as naranxas polas mañás. Iso non, porque claro, non van a ter osións para comer. Eu boto na miña vermicomposteira, boto de todo, pero procuro que sexa variado. Cando vou, por exemplo, á vermicomposteira e miro, sei que debaixo dunha masán que está castaña, descomposta, o sea, que está podrida, e dentro desa masán pode haber 300 lombrices todas xuntas dentro da masán. Iso é que lle gusta. Por exemplo, os caquis, as tonas de melón, de sandía e así, rechiflanlle. Porque polas os vas mirar mañán e están todas ali. É que se fan unha parte que flipas ali. Encántalles. Agora, as cousas que non son tan dulces tamén as comen, non lle queda outra. E as tonas de patatas lévalle moito máis tempo pudrirse. Casi a mellor unha patata podre que as tonas de patatas, pero iso non quere dicir que non llas podas botar, porque outros bichos descompoñedores que teñen que vivir en simbiosis cas miñocas, na vermicomposteira ten que haber moitos bichos. O único que non pode haber na vermicomposteira son formigas. Nunca na vida.
Por que? Porque as formigas comen miñocas, comen ovos de miñocas, entonces vanche a acabar con elas. Entón, o único que non pode haber nunha vermicomposteira, nin topos, toupeiras, porque as toupeiras tamén se alimentan de todos eses bichos, entón sería unha parte, acabarían con todas tamén. Por iso as vermicomposteiras teñen que estar en un sitio alto para dificultar a entrada destes seres. Se tes formigas, telas que tratar, dentro da vermicomposteira. Do resto podes botar de todo. Nusca, dime Raquel, eu teño unha horta urbana, é pequeniña, pero xeitosa. Eu o que fago é levar todos os días a basura orgánica, fago unha coviña e boto ali todo. Estou perdendo o tempo ou diríache que non, porque que fas se botas basura orgánica, referímonos a tonas, a desfeitos vegetales de unha cociña, non? Por exemplo, as tonas de todo tipo, de allos, de cebolas, de masáns, de plátanos, de todo eso, claro. Ti que fas se o enterras? Se o enterras, ao non haber aire para que a descomposición sexa aeróbica, vas a formar outra cousa, formas unha especie de turba, formas como unha descomposición anaeróbica na que non vai haber bichos descompoñedores, porque iso, ao non ter aire, vai a pudrir, e ao pudre de outra maneira diferente, e o que vas é a atraer roedores. Quen vai a ir a comer unha cousa que está pudrindo, que ten variedade, sabes? Unha masán, un cacho de plátano, unha tona dun tal. Os ratos son os que van a ir. Recoméndoche, Raquel, que nunha esquiniña calquera, por pequeniña que sexa, poñas aínda que sea un cachiño dun palé ou unhas tablas que encontres na basura ou, non sei dicirche, unhas madeiras, unhas portas incluso de unha mesilla que estea tirada na basura, sabes? Algo que che poda facer como de barrera, unha esquiniña pequena, e aí vas botando, botando sin presa. O sea, se che digo que un bo compost ten que ter un ano mínimo. Vas botando sempre aí. Entón aí vai haber sempre bichos descompoñedores. A descomposición do que ti botas aí, do que lle estás aportando á túa composteira, é aeróbica, o sea, que hai contacto de aire, hai flujo de aire, intercambio de gases, CO2 para arriba, O2 para baixo, vai haber vida e vas a favorecer a proliferación de bichos descompoñedores. Porque se o enterras estás facendo outra cousa diferente e non é moi bo. Porque estás chamando e atraendo outro tipo de bichos que non... Mi mal, levamos aquí 2 horas. Contesto 2 preguntas máis e ímonos cada un para a súa casa, Muchos saludos desde Francia, dime Peter. Hola, Peter. Sempre miro tus directos. Saludos de Berlín. A ver, desde... de Francica. A ver, si me entero. Mucho. Saludos desde... De Francisca, sempre miro tus directos, saludos desde Berlín. Agora sí, é que, claro, hai aí como uns fallos de escritura, non entendeban a primeira. Pensei que me dicías saludos desde Francia, pero é de Francisca. Hola, Francisca, desde Berlín. Berlín, Moi boa tarde. Ai, que me parto, psicólogo para as miñocas, sí. Porque hai moita xente, pero é que este é un recurso que usa moita xente destes que son creadores e creadoras de contenido que non teñen moi claro o que queren contar e o que fan a mirar outros vídeos din o que dixeron nos outros vídeos como se fora algo que les saben e o que fan é reproducir a mesma chorrada unha e outra vez. As miñocas estrésanse. Non se lle pode botar moita comida porque se estresan. Eu que sei, non sei como lle preguntaron a unha miñoca que está estresada, Eu na miña vida se me estresaron, ás veces teño yo cacharro cheu, pero a full, porque me dá pena, por exemplo, cando, imagínate, cando é o tempo dos caquis, teño moitos caquis, non me dá tempo a comelos, se me empezan a pudrir, dáme pena tiralos á composteira, porque sei que as miñocas que lle gustan moitísimo, entón se lle gustan miñas probes, como non lles vou levar? E botolle máis do que comen, eu sei que lle boto máis do que comen, pero tamén favorezo que proliferen moito máis.
é que en vez de haber 500.000 miñocas na miña vermicomposteira, haba tropecientas 1.800. Que se lle fai moi pequeno espacio para todas, salen elas, Eu teño miñocas por toda a horta. Cando queran tamén xa se van, que son capaces a salir ben do cacharro, si queren, que a jabean como as babosas, empezan a estirar así o peteiro para arriba, para arriba, para arriba, e salen polo furado, que se si queren salir, vai, hombre, vai así non sale. Ai, Dios mío, quise decir psicólogo, se che entendín, a ver, nos que eu teño unha horta, pequena urbana, eso, a ver, he plantado semillero de habas y semillero de guisantes, porque las habas germinan muy bien y guisantes acaban pudriéndose. Regados igual. Javier, pero ¿dónde vives, Javier? Porque, a ver, ¿dónde vives? Porque habas en este tempo non pode ser de moi por aquí, porque as habas non sei, que habas, que tipo de habas? Ao mellor son fabóns, habas tiernas, sabes, esas que son verdes, que se comen verdes, ao mellor son esas, que nós aquí lle chamamos fabóns. Esas sí que germinan rápido, tampouco non hai que esperar moito. Pero os guisantes non se botan en semilleiro, pódense botar en siembra directa. E máis, ti faz o rego, non ten que ser tampouco un rego moi ancho, nin moi largo, nin moi alto. Mismo así cunha cuchara, podías facer así o rego. E botar os chícharos aí, os guisantes, así. E non uno aquí e uno aquí, máis juntos. O sea, siembra directa. Non entendo por que los estás regando. Non sei de onde eres. De onde eres, Javier? Cóntame de onde eres, porque os guisantes non se regan. Non é necesario regar, porque nacen ben. María Juana, para cando o chat dos esquejes? Iba a ser esta semana, pero non pudo ser, porque choveu e tuve que facer outros quehaseres e non me dou tempo, pero, bueno, eu espero que para a semana que ven vos teño os dous, incluso, o dos esquejes e o de facervos un simulacro de como fixen eu os meus bancales para vos dar os consellos que non cometades errores que se cometín eu, para iso os cometín eu. E así, o ritual é precioso, semellan estar bailando. A que sí, María? É fermosísimo. Para que as lesmas non me coman as plantas nas macetas. Sala arredor. Para que as lesmas non che coman as plantas nas macetas, tes que salir de noite, aí ás 12 da noite, 1 da mañá, cun enfoque e velas todas, porque andan campando as usanchas, e retíralas. Se lle botas sal a unha maceta, vas a dañar a planta, pero fijo, porque o exceso de sal vai a provocar unha osmosis, como se chama, unha deshidratación das células da planta, pasa o mesmo que a nós. Cando unha persona está sufrindo deshidratación porque está no medio do mar, como un náufrago, e bebe agua salada, deshidrátase antes. As plantas igual, sufren o mismo. As células, non vou explicar iso agora aquí, pero as células deshidrátanse moito máis rápido co sal, entón non lle estamos facendo favor ningún, A tiza creo que non les gusta. Parece que lle poñen sal, falo dos caracoles. Que va, olvídate. Para lle poñer o sal suficiente para que os caracoles non vayan a unha plantación, tens que queimar todo o que tes alrededor. Porque sal, os caracoles, xa che digo, forman unha capa como unha toalla de Alibaba e pasan por riba do sal e pasan por riba do que sexa. Non che morren aí, non se deshidratan. Pódense botar as mondas de patacas? Bueno, creo que acabín de contestar. Sal alrededor da maceta. Eu non lle botaría. Eu iría pola noite e quitaría as lesmas, porque en 2 días que vayas, quitáchelas, créeme. É unha cousa, por exemplo, as macetas, normalmente as macetas non son así como esta taza, que acaben así. Normalmente as macetas teñen a beiriña esta, así. E entón, polo lado este daqui, non sei como explicárvolo, A ver, normalmente as macetas teñen esta beiriña así. Non sei para qué,
porque me cago en todo. E esta volta que teñen aquí, as masetas, é onde se agachan as lesmas e os caracoles. Entón, se a vosa maseta ten esa volta, girádela e veredes que aí, aparte de arañas, hai caracoles e lesmas agachados, pero fijo. Entón, estadeslle favorecendo tamén que sabedes onde tendes que ir a buscalas. Canto me tarda en ver como facer os bancales? Bueno, tranquila, que o prometido é deuda, e sí que o vou a facer. Non sei moi ben como plantexalo, pero bueno, hei de ser capaz, ainda que se xa así, hei de levar tamén a libreta con dibujos e facer, porque outro non vou a facer, porque eu teño suficientes, pero enseñándovos o que xa teño feito, facendo como unha simulación no chan, explícovos perfectamente como conseguir a terra para enchelos sin comprala e como facelos e diseñalos e sobre todo como dirigilos según como nasa o sol e se poña na vosa horta. Bueno, queridiñas e queridiños, moitísimas gracias por estar comigo aquí 2 horas e pico, que mira que o meu ten delito, o sea, dígovos sempre 1 hora, e máis, prométome a min mesma, hoxe voto solo 1 hora, e son incapaz. E total respondín 4 preguntas, que tampouco respondín tanto. Moitísimas gracias por estaredes aí ao outro lado, por acompañarme este rato, para min é unha delicia estar aquí con vos. Ahora este vídeo será procesado e colgado no meu canle, por si alguén non chegou a tempo ou quere volver a ver, que non entendo para que queredes ver un vídeo de 2 horas. Pero bueno, si vos entretén, pois eu encantada. Non o fagas ti 2 ou 3 horas, non, home, claro. Moitísimas gracias. Gracias a todos, Mercedes, pode ser... Bueno, mándovos un bico moi grande nada, hasta o próximo directo ou hasta o próximo vídeo ou hasta o próximo reel que vos colge. Habemos de ter por onde mandarnos saludos e bicos amoreas esta semana. Nada máis. Espero vos no próximo directo. Espero poder ter tempo os domingos. Non sempre vou ter, iso tamén que vos quede claro. Pero bueno, para mí sempre que poda vir a facer un directo con vos, sempre prometido de 1 hora e que chegue ás 3 horas, será un placer. Veña, queridiñas, queridiños, coidádevos, portádevos ben e sed super felices. Deica. Hasta logo.